Boa tarde a todos e a todas e benvidos á sesión ordinaria do Pleno do Concello correspondente ao 28 de novembro de 2024. En primeiro lugar, o primeiro punto da orde do día, a aprobación se procede do borrador da acta anterior, que é a da sesión do 30 de outubro de 2024. Se non hai nada que comentar, dámola por aprobada por unanimidade. Grazas, queda aprobada por unanimidade. Segundo punto, é dación de contas da resolución da alcaldía segundo expediente que se acha na sesión, que tiveron acceso todos os grupos. Grazas. E terceiro punto é toma de posesión de concelleira, para que chamo aquí para que veña a tomar posesión a dona Regina Bamonde García. Prometo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira do Concello de Ribadavia con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Moi ben, moitas grazas. Pois continuamos co punto cuarto da orde do día, que é a aprobación se procede da bonificación no imposto de construcións, instalacións e obras. Señor secretario, ten a palabra. A Comisión Especial de Contas, na súa sesión de 21 de novembro de 2024, adoptou o seguinte ditame: recoñecer a obra Proxecto de Actividade No Turística en Sampaio, expediente municipal 256/2024, promotor José Alejandro Amor Veros, a bonificación do imposto sobre construcións, instalacións e obras do 50%. Notificar este acordo a persoa interesada. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a prol Partido Popular, resérvase para o Pleno, PSOE, Bloque Nacionalista Galego, Ribeiro. Moi ben, moitas grazas, señor secretario. Quenda para Ribeiro. Grazas, boa tarde a todos, a todas. Benvida a nova compañeira de corporación do Pleno. E, sin máis, nos vamos a votar a favor, así o anunciamos en comisións. Creemos que son boas medidas, xa votamos en consecuencia no anterior pleno parecido. E estas mesmas iniciativas, o anterior grupo de coalición de goberno xa o trouxo para o novo hotel que está a punto de rematar, ou por menos as súas obras van a bo ritmo, e creemos que estas apostas son boas en definitiva para o noso municipio. Todas as que veñan neste sentido, sempre que evidentemente supoñan non só a mellora do todo o territorio, do seu ámbito, da súa ubicación, e tamén a creación de postos de traballo, evidentemente vamos a defendelo. Grazas. Moitas grazas. Quenda para o BNG. Moi ben, moitas grazas. Quenda para o Grupo Socialista. Boas noites, damos benvida tamén a Regina aquí á corporación, moitos éxitos, e non te asuste do circo que a veces se monta aquí, que é normalmente na vida política. Por parte do Grupo Municipal Socialista vamos votar a favor a este punto do día. Nos damos benvida a calquera iniciativa que traia posto de traballo e que fomente tamén o turismo en Ribadavia, no ámbito do enoturismo, na zona de Sampaio, zona vinícola que hai que tamén que potenciar. Non obstante, como comentou aquí a compañera Maite, é un proxecto de cabanas, o mismo que se vai facer na Foz. Entón, eu espero... Si, na Foz máis ou menos algo similar, non? Si, pero a mesma idea de cabanas. Entón, eu espero que non sea como esa política que había de antaño de
en cada concello un pabellón polideportivo, que isto non se empeza a copiar en Castrelo, en Beade, en Lei, non sei canto, que nos afogemos en proxectos de cabanas. Entonces, aquí tamén un certo equilibrio nese aspecto de que non sea, digamos, unha multiplicación de champiñóns, como as viviendas turísticas que tenemos aquí tamén en Ribadavia, que tamén casi nos estamos afojando despois de Ourense, que seamos a vila con máis viviendas turísticas aquí na provincia de Ourense. Por nosa parte, pois damos a benvida a este proxecto, que teña o seu éxito, pero, bueno, que non sea, digamos, a multiplicación de ideas similares por toda a comarca do Ribeiro. Moi ben, moitas grazas. Queren unha segunda quenda? Non? Bueno, simplemente dicir que ojalá veñan moitas iniciativas destas e de todo tipo para o ámbito turístico, porque eso é sinal de dinamismo económico e de riqueza para o noso territorio e, dende logo, sempre contarán coa nosa colaboración todos os proxectos deste tipo que se queiran implantar no Concello de Ribadavia. Pasamos á votación. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Moitas grazas. Pasamos ao punto quinto, que é a aprobación inicial se procede da relación de postos de traballo. Señor secretario, ten a palabra. A Comisión Especial de Contas, en sesión de 21 de novembro de 2024, adoptou o seguinte dictamen: aprobar inicialmente a relación de postos de traballo deste Concello, que consta no expediente e que se entende aquí por reproducida a todos os efectos. Someter o presente acordo a exposición pública mediante publicación no Boletín Oficial da Provincia polo prazo de 20 días para que no bendito prazo os interesados formulen as alegacións e reclamacións que estimen convintes. Caso de non formularse alegacións ou reclamacións no bendito prazo, o acordo entenderase definitivo. De formularse alegacións ou reclamacións, o Pleno resolverá sobre as mismas. Publicar íntegramente no Boletín Oficial da Provincia, na sede electrónica do Concello, remitir unha copia á Administración do Estado e ao órgano competente da Comunidade Autónoma. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a prol PP, resérvanse para o Pleno, PSOE, Bloque, Ribeiro en Común. Moi ben, moitas grazas, señor secretario. Quenda en primeiro lugar para Ribeiro en Común. Pois nos, moi ao noso pesar, creo que nos vamos a ter que repetir bastante respecto ao expresados en comisións informativas, entre outras cousas porque nunha semana non hubo ninguna interlocución, non hubo ninguna intención de achega por parte do goberno aos grupos e evidentemente o que estamos vendo é que se quere pasar o rodillo absoluto, e todas as boas palabras que había na oposición ou incluso en outras legislaturas de diálogo, de chegar a acordos, de consenso, de debatir e de estudiar as cousas, acercar posicións, bueno, evidentemente se esfumaron con esta novo escenario absolutista de maiorías absolutas e de non saber xestionar tampouco desde o noso punto de vista certas intencións, non? E o digo porque, entre outras cousas, non é só desde o noso punto de vista, claro, unha falta de respeto aos grupos que tamén representamos a veciños, sino que incluso esta semana que tivemos a oportunidade xa de falar con algúns traballadores, non con todos os que nos gustaría, na realidade, porque, bueno, a conciliación dos que estamos aquí moitos e moitas e a posibilidade de interlocución cos traballadores en unha semana non sempre é a que nos gustaría. En todo caso, hai moita falta de información, isto si o detectamos, hai traballadores que non teñen claro como vai a quedar a súa RPT e creemos que isto non debería ser así, sobre todo, o dixemos en comisións e o reiteramos, porque no mes de decembro o goberno vai a seguir tendo maioría absoluta para votar a favor si non houbera ningunha aproximación cos grupos da oposición, co cal non entendemos tampouco esas presas para explicarlo mellor. E ademais o pedimos en comisións, algo que para nós é importante, o dixo tamén, creo que o PSOE, pero quizás tamén o dixo o Bloque, a posibilidade dunha reunión coa técnica que elaborou o documento, é dicir, son cousas, se piden cousas moi tangibles, que se poden executar con facilidade, e ademais se piden cousas que non son nada do outro mundo, non? Que ter unha reunión con traballadores, a técnica, os técnicos que redactaron o documento e os propios grupos municipais sería o lóxico, sobre todo, o dixemos en comisión, se o reiteramos, sabendo que este documento non é un documento para 6 meses, para un ano,
para décadas. É un documento importante, un documento que está chamado a regular as condicións, os dereitos tamén e as obrigas dos traballadores. E é un documento, ademais, e isto tamén o dixemos e o volvemos a repetir, que leva acarreado un incremento do custe dos orzamentos, dos gastos que vai a ter este Concello. Casi medio millón, 463.000 euros. 463.000 euros. Máis de incremento nos gastos que ten este Concello. Un Concello, facíamos a reflexión, e o temos que volver a facer, de que cada ano baixa en habitantes, por desgracia, non? Entonces, nos o dixemos en comisión, e o volvemos a decir, por moito que se implemente de maneira progresiva esta nova RPT, este documento, nos consideramos que hai que tamén ter un plan para saber de onde van a salir este incremento de gastos. E o plan, o goberno non se atreve a decilo, por que sea, pero creo que todos os grupos, por lo menos hai grupos que só o dixemos públicamente, cal é a folla de ruta deste goberno. O di claramente o informe de intervención. Incremento de custes para os veciños, é dicir, incremento de tasas, o incremento de impostos, etc. Entón, desde o noso punto de vista, é un mal negocio para o Concello si nos tiramos en caída libre un incremento sin ter ninda unha previsión de como se vai a pagar iso. Porque, senón, o propio informe de intervención tamén o di claro, renunciar ou pechar servicios. Entonces, eso sería, eu creo que Ribadavia nestas décadas foi prestando e poñendo en funcionamento servicios importantes que non existen noutros municipios da comarca do Ribeiro e si aquí, e, bueno, nos consideramos que, evidentemente, o dixemos como reflexión nunha moción ao principio da legislatura e continuaremos a legislatura dicindo e defendendo, porque queremos que as administracións tense que adaptar aos novos tempos. Non é un debate só para Ribadavia, pero en Ribadavia debería liderar esta proposta e este debate, que é a hora de unificar municipios, é a hora de que no Ribeiro, en vez de haber 10 micromunicipios, cada un co seu pabillón, cada un coa súa custe de servicios a prestar, como mínimo, xa non falemos de xa de repente unificar municipios, que eu creo que sería o idóneo, non? O acaído para estes tempos, pero como mínimo creo que chega o momento de unificar servicios, prestar servicios en mancomún e, evidentemente, non só aumentar os destinatarios, sino, evidentemente, sufragar eses servicios que son necesarios e que nós nunca vamos a criticar porque defendemos o público, pero sí empezar a sufragalo por máis cotizantes, por máis municipios e por máis veciños. E, se non, evidentemente, nos vamos a topar cun agravio para os veciños que moitas veces Ribadavia presta servicios a moitos veciños de outros concellos, pero que o sufraga é só os veciños de Ribadavia. Unha situación, desde logo, que creo que toca atallar ou, polo menos, traballar nese sentido. E volvemos a decir, o dixemos en comisións e o reiteramos. No anterior mandato, na anterior legislatura, os grupos de goberno, Ribeiro Común e PSOE, tuvemos que vivir como se nos achacaba moitas veces que viñamos ao pleno con un mes de antelación, a veces 15 días, presentando un documento de orzamento, insisto, orzamento anual que está chamado a durar un ano. Un ano. E se nos achacaba falta de consenso, falta de, bueno, co difícil que todos os que pasaron polo goberno saben que é aprobar un documento de orzamento. Aprobamos 3. E nos 3 sempre hubo o mesmo reproche, as mesmas críticas, sabendo, insisto, que cada ano tocaba un orzamento, ou polo menos ese era o noso mandato. Esas críticas eu agora non as vexo por parte do goberno, non? E creo que é unha incoherencia bastante grande e están incurrindo nunha arrogancia, se me permite a expresión, nunha arrogancia que creo que non é beneficioso nin para os veciños, nin para o tono deste pleno, e tampouco vai a ser bo para cousas que deberían gozar de consenso. Esta RPT, igual que outros
puntos que abordaremos nesta legislatura deberíase gozar, ou polo menos intentar que gozaran de consenso. O digo porque agora na cresta da ola parece que esta maioría absoluta é permanente e vai a durar eternamente, pero hai que simplemente facer un exercicio de memoria para saber que outros antes xa tiveron maiorías importantes, outros grupos de coalición xa tiveron maiorías absolutas e, evidentemente, as maiorías e as sociedades cambian. E o que creo que agradece a veciñanza, e tamén eu iba a agradecer ao propio goberno, é que hai puntos clave, como pode ser un pexón, como pode ser esta RPT, como pode ser documentos que están chamados a durar máis dun ano, que sexan aprobados co consenso de todos os grupos. Creo que eso, ademais, eu creo que non lo piden os veciños a todos os grupos, non só ao de goberno, tamén os de oposición. E nós, evidentemente, máis alá das legítimas críticas que vamos a continuar facendo, tamén estamos fartos e vamos a seguir facendo cansados case de ofrecer a nosa man, o noso ofrecemento para chegar a acordos tamén. Nos estamos encantados, oxalá se aproben cousas por consenso ou por maiorías máis amplas aínda que as de goberno. O noso ofrecemento continúa para esta legislatura. Hai cousas en riba da mesa, como pode ser o polígono industrial, a súa situación de bloqueo, como pode ser unha nova residencia para a Fundación do Asilo, como pode ser un centro de día, como pode ser infraestructuras que están pendentes desde fai demasiado tempo, como pode ser reclamar o reforzo do servizo médico e de pediatría que cada vez se recorta máis. Todos estos cuestións, ademais de outras que nos seguiremos lanzando a este pleno para que salgan aprobadas, como pode ser a reforma do pexón en algúns puntos, a reforma do plan especial do casco histórico Peri, que tamén merece atención e consenso desta Cámara. No noso sentido, esa intención propositiva e de construir maiorías máis amplas que a do goberno van a seguir, pero ten que haber unha pouca de reciprocidade. E, desde logo, ese camiño que está elixindo o goberno actual de unilateralidade e de diálogo de sordos e de imposición e de pasar rodillo á oposición, porque agora se creen están na cresta da ola da maioría absoluta, creo que é un erro, E, se non, evidentemente, teremos que esperar o tempo para ver o que sucede. En todo caso, agardarei un segundo turno para continuar co debate. Grazas. Moitas gracias.
Moi ben, moitas grazas. Quen dá para o Grupo Social? Bueno, para non pisar certas cousas, vamos a intentar aclarar algunha. Xa dixemos en comisións, creo que o método ten que ir por diante, que é un documento importante, e, polo tanto, como documento importante que é non para o goberno, sino para a institución e para os traballadores, pois, evidentemente, sempre se pode interpretar que os documentos deste calado son positivos. Porque, dende logo, eso sí, Xurxo, sin ánimo de correxir, non é unha estabilización, porque a estabilización xa se produxo por parte do Goberno Central, por certo, co voto en contra do Partido Popular a ese tipo de legislación, pero sí que é unha adecuación dos postos de traballo. Pero a adecuación dos postos de traballo non quere decir que ao mellor todo o mundo este conforme con esa adecuación. E me explico. Habrá quen, evidentemente, pode ter un beneficio nese sentido e habrá quen non o ten. En todo caso, un documento de semejante importancia evidentemente non pode contentar a todos. Pero o que sí que ten que ter, xa o dixen eu dende un principio, e o meu grupo, é dende logo o máximo consenso posible. E non pode existir consenso con aqueles que non o buscan. E o alcalde é unha persona que nunca busca consenso. O busca sempre, ou buscaba, cando non tiña maioría absoluta. Unha vez que tuvo a maioría absoluta non busca consenso, nin siquiera é capaz de sentarse a dialogar en ningún aspecto relacionado co Concello. E non é nada que este inventando, nin que sexa algo que xa está o portavoz do Grupo Socialista dicindo as cousas que non fai ou que son malas. É unha realidade obxectiva. Vostede non busca consenso con absolutamente nadie que non sexa o seu grupo, con ningún dos que estamos aquí, porque non é simplemente neste documento, é en outros, moitos, é en outras moitas facetas deste Concello. O vimos con cousas que poden ter menos importancia, pero que ao millor podían ser de relevancia, como buscar a votación cando vostede se quedou sin ter a maioría absoluta, por exemplo, non ter a capacidade de dialogar cos grupos. Pero centrándonos neste tema, o decía algún, home, hai que ter a valentía, dende logo o método, xa digo, non é bo, porque xa explicamos nas comisións e para que non ser moi reiterativos, porque así duraron 2 horas. Pero o pleno creo que ten que ser o suficientemente importante, xa o teño dito, para explicarlle aos veciños o que vostede fai. Despois cada un comprará o que quere. Evidentemente, estamos centrados noutros aspectos máis lúdicos e non estamos centrados, ao millor, nestas cuestións que son bastante máis importantes para o devenir deste Concello en moitos anos. Porque a min, dende logo, ganar concursos e que facer promoción do pobo me parece estupendo. Xa o dixen outro día, me parece maravilloso. E máis, o apoiamos. Pero isto é moito máis importante para o devenir desta casa. E para aqueles que vamos a estar ou non o día de mañá vivindo aquí, aínda que non estemos neste Concello. Por qué? Pois porque o decían os demais. É que estamos facendo a cuadratura do círculo. Vostede, por un lado, é capaz de decir que este Concello prácticamente está intervido, e por outro lado é capaz de decir e vendernos, como nos vendeu outro día en comisións, que era o documento máis importante que vostede había intentado resolver dende o minuto cero. Esa expresión, ademais, me sona bastante. Xa sabe vostede de quen e eu tamén. Pero eu lle fixen a pregunta nas comisións e lle repito no pleno. Se era tan importante, por que non o fixo cando tiña vostede e non tiña maioría? Por unha simple cuestión, e vou explicar. De aí ven o método. E de aí, por eso, decimos que o método non é todo o importante ou o ben feito que se tiña que haber producido. E tamén é unha advertencia, ou máis que unha advertencia, a palabra non é adecuada, unha suxerencia para os traballadores deste Concello, para que o teñan claro. Pois seguramente non nos escoitarán agora, pero nos van a escoitar. Mire, os traballadores teñen que entender, e así o deberían facer, o que pasa que as maiorías absolutas levan a isto, a que se produzan certos desaxustes.
Se un non negocia porque ten maioría absoluta, os traballadores van a ter unha inferioridade a hora de reclamar. Por que digo isto? Pois moi sinxelo, porque ou o tomas ou o deixas. Porque se non lle ofertas diálogos de máis grupos que representan a todos os que estamos aquí, incluídos eses traballadores, pois evidentemente os traballadores non lle poden facer chegar aos grupos cousas que descoñecen. E cando iso se produce, vostede, por exemplo, non tuvo ese problema. Vostede era capaz de chegar onde os traballadores, tanto nos orzamentos como en outras conversas de outro tipo, e poder dicir aos traballadores o que querían escoitar, aínda que non fose certo. Que era, este goberno é moi malo, non vos quere dar todo o que vostedes queren. Claro, iso é moi bonito, e iso é moi fácil, pero a realidade é outra. Ora, vostede que fixo? Vostede colleu, levou un documento sin ningún tipo de información aos grupos, ninguna, por moito que dixera, foi, como dice outro, a mesa posta, cando tiñas isto, aquí está, e se acabou. Isto é o que encontramos os grupos. O método, primeiro, unha comisión especial de Facenda, sin lugar a dúbidas, antes de producirse esta votación. Por qué? Pois moi fácil, porque é que non sei claro, os que están fora non sei se o entenden, pero os que se encargan de dirixir unha institución o tenen que entender. O decían os compañeiros, isto leva aparellado un montón de recursos públicos para que esas cousas que poden estar ben se produzan. E se subimos 500.000 euros, aínda que sean anos, ou cerca de 500.000 euros, o incremento que ten que facer o Concello e que ten que afrontar con fondos propios, o volvo a decir, non sei, por 15ª vez con fondos propios, por eso decía Xurxo mellor que algún día se podía encontrar o Concello con problemas. Pois eso, evidentemente, ten que producirse dentro dun diálogo tamén cos demais grupos para ver como se vai a xestionar eso e de onde se van a quitar os recursos. E iso é algo que é o ABC desta casa. Non pode ser que un documento de semejante envergadura pois non pase por a Comisión de Facenda previamente se explique. Se explique o que lle decían e o que lle decíamos. Oiga, vai non facer a través de impostos? Pois ben, vai non facer a través de recortar servicios? Vai non facer a través, non sabemos, do que poida surgir do informe técnico que lle dice, por exemplo, intervención. De algún lado teñen que salir, eso é unha evidencia. E se nós fóramos outros grupos políticos que hai ahora por aí, que non están moi lonxe, e demonizaran, por exemplo, os traballadores, poderíamos facer aquí unha cousa moi bonita. Dicirlle aos... Eso funciona, Só hai que velo aquí non moi lonxe desta vila. E funciona. Dicir, non, mira, os traballadores son moi vagos, e non veñen traballar, e fan, e son funcionarios, e non sei que. E claro, agora lle van subir aos traballadores cando a ti non che suben na empresa privada prácticamente nada. Lle van a subir non sei que. Pero claro, iso que ocorre? Que o veciño de fora dice, no, pero mira, lle van a subir porque a ti che van a subir o lixo, a auga, o imposto de tal, o imposto de cual. Por iso que é moi importante como se explican as cousas. Porque para defendelas, incluso os que somos oposición, temos que coñecelas. E iso é algo tan básico e tan elemental que non se pode pretender, ao mellor, seguro que, segurísimo, ademais, que a vostedes e a vostede alcalde non lle importa a representación que teñamos os demais no sentido do voto que poida ter. Ora, se esta RPT salira cunha maioría plenaria e fose un voto unánime, seguramente será moito mellor que se non o tuvera. Eso como se consigue? Se houbera tido outro método. É así de sinxelo. E nós, evidentemente, compartindo gran parte do que pode ser ese documento, non podemos compartir o método. E despois, outra cousa, se vostede é
é capaz de garantizar que non vai haber esas alegacións, e ademais, con cousas, por eso digo que a información é fundamental para os grupos, pero ten que vir de vostedes, non pode ser ao revés, non pode ser os que estamos na oposición pedirlle sistemáticamente a vostedes explicacións de algo que vostedes fan pola súa conta a risco, que é o concelleiro que leva isto, que supoño que será Miguel neste caso. Pois o lóxico, como eu entendo esta administración desde fai moito tempo, como pasa nos orzamentos ou pasa noutras moitas cousas, sería, neste debate plenario, nas comisións, en todo o demais, expoñer o que se vai aprobar. Por aí empeza, porque se o que está defendendo algo non é capaz de defendelo ou non é capaz de explicarlle aos grupos, e os grupos temos que dar as explicacións do que nos parece mal, sin poder decir nin tan siquiera o que nos parece ben, porque non son capaces vostedes de defender o seu como algo propicio para o Concello, pois mal vamos. Eu creo que me estou explicando perfectamente. Vostedes en ningún momento defenden algo como algo moi positivo. Entón terán o que facer. E se o fan, pois nós evidentemente teremos que entrar noutro debate. Pero que non pode ser esta historia que se produce sempre. Chegan aquí, falan, non exagero nada, é que o teñen que saber os veciños, 30 segundos dos temas máis importantes que se poden dar neste Concello desde fai, digo, décadas. E vostedes chegan e despachan os asuntos en 30 segundos. E o fan con tal facilidade e con tal, ademais, impunidade, porque, ademais, dicen cousas a veces. Mire, outro día dixeron nas comisións, e o dixeron aquí a todos os grupos, xa empezando por aí, e calquera o pode comprar, que se había aprobado por unanimidade dos sindicatos. Por exemplo, cousa que non é certa. Entonces, claro, o que está fora está escoitando eso, hoxe que vivimos en permanente bulo, nós que vamos a ter que ser con vostedes? Unhos desmontadores de bulos constantes? Pois nós non estamos dispostos a eso. Nós vimos aquí outra cousa. E vostedes é o que se dedican. Cando o Concello debe, é culpa do anterior goberno, é do PSOE, pero non do anterior. Cando quedan 500.000 euros en caixa, eso non se pode defender. Ah, non, eso é para pagar non sei que. Cando o pexón algún veciño non lle facilita construir, é culpa de quen o aprobou, aínda que o aprobáramos todos. Cando non sei que, lle así unha constante. Eu non o digo porque sí, o digo porque o vivimos na rúa. Entonces, claro, chega un momento que non pode existir esa impunidade para que os documentos de semejante calado cheguen así. Eu, sinceramente, o noso grupo, xa digo, non pode avalar ao 100% algo que non é compartido. E se fose compartido, probablemente sería de outra maneira todo o que moitas veces debatimos aquí. Porque nós, como vostede pode entender, creo que levamos 1 ano e 6 meses de legislatura. Non encontrará vostede, despois lle vou a facer algunhas aclaracións de como facía vostede política, o que parece que non rompeu nunca un plato. E lle vou enseñar cousas e llas vou poñer diante do seu espello para que se mire vostede o que chegaba a decir. Pero non encontrará en nós esa forma de facer política, nin agora nin antes. Non a encontra. Non pode decir, oiga, es que el Partido Socialista nos está insultando todo o día, nos está dicindo todo o día cousas na prensa, nos está machacando por activa e por pasiva, con los que damos la cara e con los que non. Xa nos entendemos todos. Non o pode decir. Pero vostedes nos ningunean. Non participamos en nada do Concello que teña que ver, xa digo, con cousas importantes. Por lo tanto, non creo que poidan esperar que nós, dende logo, despois compartamos, xa digo, as mesmas formas de ver as cousas que vostedes. E remato, o que é peor de todo, o máis lamentable é que creo que non lles importa. E xa lle teño dito algunha vez. Hoxe, que por certo me esquecín, hoxe entrou unha nova concelleira, a cal lle desexamos que lle vai o mellor posible, que teña os éxitos mellores como concelleira. Pero entra por un tema bastante complicado neste Concello.
é que estou seguro, e non me equivoco, porque a veces hai que atreverse a decir as cousas, porque parece que a veces algúns ahora temos medo, estou seguro que se houbera acontecido nas filas de algúns que estamos aquí, o gallá non lle pasa a ninguén, xa o dixen algunha vez, pero se houbera pasado ao revés, non me quero nin imaginar esas persoas e ese mundo mediático que teñen vostedes ao redor nesta provincia o que houberan feito. Porque xa o fixeron, fíxese vostede, de algún que se senta aquí, xa o fixeron incluso sin producirse ningún tipo de esas cuestións. Porque as acusacións que algúns sufríamos son de traca. Entonces, vostedes non den por feito que a maioría dura sempre, porque a veces pasan cousas. E se pasan cousas non se pode ningunear e non se pode maltratar a oposición. Sobre todo a oposición que é leal, que é responsable e sobre todo que é moito mellor que vostedes cando estaban na oposición. De momento nada máis. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Vame permitir que actúe neste caso como portavoz do meu grupo, porque, bueno, eu estiven presente e permanentemente no que foi a negociación desta relación de postos de traballo, que é do que estamos falando, en definitiva, é o punto que se trae a aprobación da orde do día. Entón, en primeiro lugar, facer unha serie de precisións e respostar as preguntas que se formulaban respecto ás alegacións. Efectivamente, se poden facer alegacións, esta é unha aprobación inicial, posteriormente hai un período para facer alegacións. Se existen alegacións, esas alegacións volven a pleno, vótase sobre as alegacións, pero non sobre o documento completo da RPT. Unha vez que se resolven as alegacións, é como se fose, como o caso do orzamento, é o mesmo, o orzamento, ou neste caso a RPT, queda aprobado automáticamente. O que se volvería a debatir, concretamente, serían as alegacións, que sería o que habería que resolver e que votar. Pero o documento é, digamos, moito máis amplo que as alegacións puntuais que poida haber. Eso por unha banda. Por outra, vamos a ver, buscar consenso e demais. Eu creo que xa o expliquei nas comisións. Entonces, como xa o expliquei nas comisións, é unha cuestión que agora reiterarei, evidentemente, porque nos está a ver máis xente, pero eu entendo que os grupos teñen a clara. Pero, bueno, como sei que a teñen clara, tamén entendo que, evidentemente, queren aproveitar o pleno para trasladar o seu punto de vista e o seu posicionamento político á xente que está no pleno e á sociedade en xeral, o cual é perfectamente lexítimo e correcto, pero non se pode dicir que non se buscase consenso por parte deste goberno, entre outras cousas porque que o documento da RPT require un procedimento de aprobación que precisamente está baseado no consenso. Consenso con quen? Cos traballadores do Concello, que son a parte implicada nesto. Vostedes saben perfectamente que existe un procedimento regrado para a aprobación dunha relación de postos de traballo. Un procedimento regrado que conleva unha serie de reunións de mesas de negociación cos traballadores, cos representantes sindicais, e levamos, díxenllo nas comisións, 1 ano e medio con esta negociación. Desde o primeiro momento que se chega ao goberno, tiñamos claro que había que sacar adiante este documento. E digo outra cousa, porque se comentaba antes de por que non intentamos cando estamos en minoría. Iso é falso e están os servizos técnicos para poder corroborarlo, que no goberno que estivemos en minoría, puxémonos coa RPT, e podeno decir os traballadores tamén, e tivemos reunións. Que ocorre? Que evidentemente hubo unha moción de censura, e ora trasladaría eu a pregunta, por que non se continuou con ese traballo cando había unha maioría nos 2 anos e medio seguintes? Por decisión do goberno, perfecto, pois xa está, non pasa nada, é lexítimo. Os gobernos marcan a súa folla de ruta e escollen que é o que queren facer. E nós, para nós, do mismo xeito que pensábamos no 19, que entendíamos que era un compromiso irrenunciable sacar unha relación de postos de traballo, porque, como vostedes saben, é un documento que o Concello debe ter e que está así marcado por lei desde o ano 1986, que os concellos teñen que ter unha relación de postos de traballo e que este Concello non tiña. Eso era unha anomalía e nos queremos resolver esa anomalía. Queríamos facer no 19, non tivemos tempo, pero sí tivemos tempo a hora de facelo e seguimos o procedimento reglado, que vostedes falan dos informes de Secretaría e de Intervención. Eses informes claramente marcan que se cumpliu co procedimento reglado para aprobar unha relación de postos de traballo. Pero digo máis, claro que non, porque está aí. Digo máis a respecto do informe, porque están constantemente facendo referencias a cuestións concretas do informe de intervención. E eu pídolle que vayan a revisar o informe de intervención dos orzamentos de todos os anos anteriores. E van a topar en eses informes de intervención
cuestións prácticamente idénticas ás que van no informe de intervención da relación de postos de traballo. Son cautelas que se fan dende o ámbito da intervención, pero fanse cando se aproba cada orzamento. E máis, agora sí que hai unha cuestión, unha vez que se aproba RPT, cando volvamos a traer o orzamento municipal a pleno, o que xa non aparecerá no informe de intervención, nin no de secretaría, será esa referencia que sempre había dicindo que o Concello está nunha situación irregular co persoal porque non existe unha relación de postos de traballo, etc. Eso xa non vai aparecer, porque xa vai haber unha RPT aprobada. Pero as outras cuestións, poden ver vostedes nos informes, xa digo, de intervención dos orzamentos reiterados ano a ano, como aparecen unha serie de cautelas, e é normal, o interventor ten que facer o seu traballo, dar o seu punto de vista, pero tamén, se non fose viable aprobar a RPT, tería que informarla negativamente, que é unha cuestión que non está feita no informe de intervención. Entonces, vamos a falar con claridade e poñer as cousas cartas boca arriba e os argumentos que queden claros e as posicións de cada un que queden claras tamén. Entón, tendo isto en conta, dicía nas comisións e reitero hoxe, nós creemos que este é un documento necesario, por moitas razóns. Primeiro, porque nos permite racionalizar os recursos humanos do Concello, permítenos optimizar tamén eses recursos humanos, modernizar a institución, centrar o foco na atención ao cidadán coa creación dunha nova área de atención á cidadanía. Ten unha serie de aspectos que nos entendemos que son importantes máis alá das condicións retributivas dos propios traballadores, que tamén era unha cuestión que os traballadores entendían que había que corrixir e que con este documento se corrixen. Evidentemente, vostedes eu entendo, e decía yo tamén nas comisións, que falan cos traballadores, porque aquí ao final somos todos veciños, coñecémonos todos, vémonos día a día pola rúa, e eu estou segurísimo de que vostedes puideron falar en múltiples ocasións con traballadores deste Concello de como iba a negociación de RPT, das reunións que tiñamos, das mesas de negociación, de como se iba desenvolvendo, de cal era a proposta do goberno, de como foi evolucionando, de alegacións que se plantearon no proceso de negociación, alegacións que se aceptaron, alegacións que non. Estou segurísimo de que vostedes tuveron coñecemento de todo isto ao minuto prácticamente. Entón, non poden decir que non hai vontade de consenso cando estamos a falar dun documento que para poderse aprobar o seu propio procedimento marca necesariamente a existencia dun consenso cos afectados polo documento, que son os traballadores e a través dos seus representantes sindicais. Entonces, como dicía antes, e xa remato, porque creo que a nosa posición está perfectamente clara. Non vou entrar, evidentemente, nos debates, nas cuestións, apreciacións que se fan sobre a maioría e demais, a ver se vamos a ter agora que ser culpables ou sentirnos incómodos polo feito de que nos dirán unha maioría absoluta. Non, eu creo que se nos di unha confianza, nós temos que responder esa confianza, e xa sabemos que estas confianzas, a confianza en política non dura eternamente, durará o que queiran os veciños de Ribadavia, os veciños e veciñas. Eso que durará a confianza que depositaron en nós. Pero nós, como lles dicía tamén nas comisións, e reitero agora, temos unha responsabilidade dentro do momento no que nos sentamos aquí. E a responsabilidade é ser coherentes co que foi o noso programa e a nosa proposta de goberno e, ademais, ser coherentes cos compromisos que adoptamos tanto coa veciñanza como cos traballadores deste Concello. E dentro deses compromisos, cos traballadores deste Concello, estaba a aprobación de RPT. E iso é o que temos hoxe aquí. Un documento que contou con un consenso moi amplo. É certo, facíase referencia ás comisións, tamén tes que dicir que nas comisións corriximos que sí, efectivamente, fora un erro, é dicir, aprobouse co voto favorable de 3 centrais sindicais e co voto en contra de unha central sindical, das 4 que participaron no proceso de negociación. Esa é o resultado final da mesa de negociación. Entón, xa digo, falta de consenso en absoluto, pero vostedes teñen que ter en cuenta, e remato xa, que nós, como dicía antes, temos que cumplir cos compromisos e co mandato que nos digo o pobo. O mandato que nos digo o pobo foi gobernar, eso estamos a facer, e os compromisos que adquirimos cos veciños e cos traballadores foi atender as súas necesidades, e en este caso cos traballadores eso estamos a facer. Que isto era un documento que en todo momento se nos fixo chegar, xa non hoxe, sino que tempo atrás, que era moi necesario para o Concello de Ribadavia. Por lo tanto, en este punto estamos e, dende logo, nos vamos a aprobar este documento, por suposto que sí. Moitas grazas. Segunda quenda, Ribeiro en Común. Ben, grazas. Ben, fun apuntando algunhas cousas. Señor alcalde, como discurso está ben, pero como argumentos en alusión ao que presentou as dúbidas e argumentos da oposición, poucos. E me explico. Primeiro, o de Ribeiro en Común, que pregunta
en comisións e volveu preguntar agora de onde vai a sair o financiamento deste incremento do gasto. Vostede non dixo, non quiso responder a iso ou quizás non quere responder a iso. E iso é o fundamental deste documento. Vostede preguntaba por que o anterior goberno de coalición non sacou adiante a RPT, entre outras cousas, por dous motivos que vostede omite. Si aquí hubo un proceso de diálogo cos representantes de traballadores, a nós que estivemos fainada gobernando non nos lo vai a decir, que vostede sabe perfectamente que pasamos por ese. E se chamaba proceso de estabilización e que era imperativo facer previo a calquer RPT. Entonces, está moi ben que vostede se poña medallas como campeón do debate, do diálogo e de outras moitas cousas, pero, está moi ben e seguro que está moi satisfeito da maioría que lle deu o povo. Eu tamén o estaría, non o vou a criticar por iso, nunca o fixen, de feito. E creo que o tono desta legislatura, na súa maioría, está sendo bo. Pero, claro, chega un momento que tampouco todo vale, señor alcalde, non todo vale. Entón, eu o que pregunto, e o noso grupo pregunta, e creo que mañán se van a preguntar os veciños e os seus votantes e os de todos nós, é como se vai a sufragar o custe deste orzamento. Outra pregunta que se poden facer os veciños é, pero o Concello non estaba arruinado, pero non había un plan de pagos, pero non eran, resulta que non sei cuánto. Pero se ainda mo dixo outro día o Miguel Novar que isto non había por onde collelo, que había unha débeda eterna, non sei que. Isto mo di a min a xente na rúa, non mo estou inventando. Bueno, pois haberá que decir unha nova demostración de que nos bares poden decir moitas cousas, pero, claro, a prensa en verao se fixo eco que Ribadavia está entre os 3 municipios sen apenas deuda da provincia. Había 3 municipios nesta provincia, un era Ribadavia. E o dixo a región, que non é bolivariana, Claro, non é podemita, nin é independentista do bloque. Claro, é que isto é así. Entonces, en que quedamos? Igual que o dixo Nacho, claro, resulta que da amortización que se liquidou dos préstamos aos bancos e un remanente de €500.000 nada se sabe, nada se quere decir. Vale, é certo, había tardanza, e hai tardanza, e hai un plan de pago a proveedores, pero tamén se subiron todas as partidas en festas. A eso se destinou o que se aforrou no orzamento. E non o din tampouco. E entonces, un que ten e recoñece democráticamente que hai unha nova maioría e, polo tanto, como dixo o povo, eu o respeto porque, sobre todo, son demócrata e, dentro da nosa humildade, queremos chegar a acordos co novo goberno, é que a veces se o poñen moi difícil, francamente, o poñen moi difícil. E isto é o que eu creo que estamos reclamando non só o Ribeiro en Común, é que nas intervencións dos 3 grupos da oposición, máis ou menos, estamos dicindo cousas moi parecidas. Entonces, non é que haxe un contubernio contra o goberno, é que quizás é que é a realidade, Entón, proceso de estabilización, sí, había que facelo antes, pero o noso goberno de coalición anterior tamén era consciente que primeiro hai que facer ese proceso de estabilización e segundo, hai que plantear un RPT. E desde logo este proceso non o faríamos así. O noso grupo, polo menos, non o faría así. E digo máis, e vou a ser honesto, ou intento serlo, e tamén somos conscientes, e éramos entón, que iba a supor un incremento enorme do orzamento, como ahora se demostra. E iso era algo que nos preocupaba o anterior goberno de coalición. E o que a mí me parece increíble que o goberno actual non lle preocupe, ou polo menos non transmita eso. E creo que é honesto saber que, bueno, non vou a utilizar a palabra que se vai hipotecar o Concello. Non a vou utilizar, porque este incremento do gasto chegou para quedarse, Este incremento do gasto chegou para quedarse. Entón, eu volvo a decir, e o digo en sentido constructivo, para saber como se vai a pagar este incremento do gasto, nos ofrecemos o noso apoio para consensuar as medidas que van a ter que pagar este incremento do gasto. E non é un brindis ao sol, o digo sinceramente, porque creo que é o que nos pide a cidadanía.
que cheguemos a acordos, polo menos en cousas puntuais. Non en todas, e en moitas hai unha diferencia abismal e non pasa nada, e despois podemos tomar algo xuntos despois do pleno. Pero tamén queda claro, non todo vale, o noso ofrecemento é para toda a legislatura, pero non todo vale. E por último, e é unha das razóns polas que o noso grupo non pode votar a favor de ninguna das maneiras. E sendo consciente, o alcalde dixo cousas boas, nos éramos conscientes no anterior goberno que a RPT era necesaria para moitas cousas e que podía ser boa, sin duda é boa para moitas cousas. Estou totalmente de acordo. A RPT tamén ten cousas boas, eso creo que todos os grupos creo que o pensamos. Agora ben, creo que se está sendo injusto con outros postos que se inclúen aí. E vou a mencionar solo un. Podría mencionar uns cuantos máis, pero vou a mencionar solo un, porque ademais lle pedín permiso aos traballadores para facelo. E é que, desde o noso punto de vista, e o decimos coa legitimidade que nos dá a Ribeiro en Común, de ter tido a xestión da área de cultura, desde o noso punto de vista, a área de cultura de Ribadavia se desmantela. Se desmantela, esta palabra sí que a vou a decir, se desmantela. E creo que o alcalde falaba de consenso e de debate e de chegar a acordos cos traballadores. Este é o paradigma de que, señor alcalde, vostede non quixo chegar a acordos coa área de cultura. Non quixo. Agardo que, se fan alegacións, evidentemente, sean aceptadas. Polo menos, o noso apoio vai no a ter. E creo que se está sendo moi injusto con eses traballadores. Entre outras cousas, porque son vos traballadores e damos fe aos de Ribeiro en Común que os tivemos a carón sempre para traballar. E vou a decir máis. Non costaba moito, debido ao incremento salarial que se plasma neste documento, tampouco costaba moito por incluir algúns máis. Que máis dá 467.000 que 480.000. Si queremos ir ao consenso de verdad. E creo que sería positivo, sobre todo para vostedes, que están gobernando. Chegados a este punto, non entendo non pode ser unha razón económica, desde o meu punto de vista, señor alcalde. Entonces, non sei se hai outras razóns. En todo caso, se esas alegacións chegan aquí, vamos a ter o apoio. Outros traballadores, non vou a decir departamentos, se queixaban, a nós, supoño que aos demais grupos, de que lles faltaba información detallada, concreta, e que non houve esa interlocución. É certo, se falou cos representantes sindicais. Sí, se falou cos sindicatos, eso é certo, pero non cos traballadores. Por eso nos pedíamos algo moi normal, ter unha reunión técnica, de que o redactor ou a redactora do documento viñera aquí. E non se quiso facer tampouco. Entonces, creo que estamos pedindo cousas de verdade. Non é nin demagoxia, o dixo o PSOE antes moi ben. Poderíamos xogar a demagoxia, poderíamos, porque eu sei de outra cidadanía que tamén lle vai a parecer mal un incremento salarial de moito persoal laboral deste concello. E ao mellor outros grupos xogarían esa baza. Agora ben, aquí se incrementan dereitos, tamén se van ter que incrementar obrigas. O pon a RPT, pero sobre todo hai que facelo cumplir. E aí, é labor dos políticos de turno facer cumprir esas obrigas, se o pon a RPT. Eso que quede tamén claro. Entonces, bueno, non me estendo máis, creo que esas alegacións, si chegarán, agardo que esa ratificación do goberno. Nos, por os argumentos esgrimidos, non vamos a votar a favor, non podemos apoiar un documento que se aproba en este tempo e forma, con estas formas, e, bueno, desde o noso punto de vista, que o Concello de Ribadavia está en crise económica se desminte, unha vez máis, igual que se desmentiu no pasado a aprobación do orzamento, igual que se desminte cada vez que hai debate a este respecto no pleno e donde todos os aludidos se poden defender. Nos bares eu non vou a entrar, evidentemente,
a falar de política. Entrarei a disfrutar e a facer lecer, que é para min o que me gustan os bares. Sen máis, moitas gracias. Moitas grazas. Quenda para o Benega. Insisto, non se fai fixo este RPT. Fixo o fai o Goberno de España no momento en que manda un plan de estabilización para todos os funcionarios e laborais que non o estaban. Entonces, era por lei que votou o Partido Popular en contra. Entonces, esa é unha cuestión e outra ben distinta é que as asignacións de tarefas e todo o demais pois se recollan nun RPT, que son cousas distintas. As cales, insisto, algúns lle poden convencer e outros non. E que, ademais, incluso algunhas poden incurrir en contradicións. Non vou a decir nin irregularidades nin ilegalidades, porque, evidentemente, eso é traballo de outros que, por certo, o alcalde se acaba de arrogar que para él o consenso nesta institución, me acabo de quedar abrallado, e isto sí que o notei, o consenso é dos traballadores. Vale, moi ben, comprado o argumento para RPT. Pero os representantes do Concello, que somos nós, non somos representantes lexítimos para poder, evidentemente, ter información do que se fai cos traballadores ou o que se deixa de facer. Vostede participou, eu teño dito, porque vostede o discurso fai moi ben. É claro que cada un ten a súa legitimidade para decir o que estime convinte, pero vostede o que non pode decir é o contrario ao que se facía. Vostede participou en reunións con outros alcaldes, non lle vou dicir comigo, pero sí, comigo tamén, pero con outros, negociando cuestións relacionadas con traballadores. E vostede, como parte da oposición, viña aquí e era partícipe de cousas que se falaban, que se negociaban, e incluso, fíxese vostede, de situacións que eran bastante desagradables para todos, non solamente de cuestiones económicas, sino nas que o Concello
podía haber actuado de outra maneira. Poñolle un exemplo. E vostede recordará, para que non diga que despois eu conto non sei que. Houve un conflito moi grande cos traballadores que aludía o Brais co tema de cultura, con certa asociación, vostede, ni arre, ni xo, como sempre, non sabía se poñerse de parte deses traballadores que ahora tanto defende e que ven aquí, e que os grupos, incluído o alcalde e algúns que naquele momento non eran parte do grupo de goberno, se posicionaron de parte dos traballadores. E vostede naquele momento non o fixo. Vostede dixo que, bueno, que así daquella maneira. E despois a última reunión non acudiu. Tamén hai que dicilo, e mandou a Miguel, creo recordar. E iso era así. E como eso, falar cos GES para abordar certas cousas, e dicirlle a cara aos traballadores que calquer negociación que se fixera tiña que ser no marco dun convenio laboral e que fose para todos, vale? E iso, vostede estaba presente. E vostede o que facía era dicirlle aos traballadores o que querían escoitar. Cando a mellor a defensa dos intereses do Concello, e aí sí que podo dicir eu que o decía eu, é que había que primeiro analizar outras cuestións, a capacidade económica que podía ter o Concello. A que gobernante non lle gusta que este nun posto de traballo dicirlle aos traballadores que lle quere subir 300 euros ou 200 ou 150 o salario ao mes? A todos os que estábamos aquí. Pero que hai que ser responsables. E hai que dicirlle aos traballadores o que se pode facer e o que non se pode facer. E vostede dixo unha cousa, chegou a un arreglo con eles. Claro, eu xa o dixen antes, por suposto, non lle quedaba outra. Brais contou unha cousa, eu vou contar outra. De fai moito tempo, vostede dice que o pasado que nunca tal, pero é reflexo de moitas cousas. Mire, cando nos chegamos aquí, non había nin convenio laboral. E o PP levaba moitos anos gobernando. E hai compañeiros do BNG que poden atestiguar o que eu digo. Ainda están e ainda existe. E viven, e como dice outro, e respiran. E chegamos a unha negociación aos 2 meses que nos pediron os traballadores, e os propios traballadores dixeron, porque lle dixemos, home, levades moitos anos co Partido Popular para chegar a un mínimo de un consenso cun convenio laboral. Sabes o que nos dixeron? É que o Partido Popular, o que pasa é que con vos a mellor podemos dialogar e razonar, é que co Partido Popular ou aceptamos o que dicen, ou se non xa sabemos o que nos queda. Eso foi así. E cando digo, o digo porque hai persoas que poden atestiguar. Entón, cando unha negociación dice vostede, negociei cos traballadores, e ben, pero non lle falaba deso. Vostede lle deu a volta moi hábilmente, como fai sempre. Eu lle falaba de consenso político. Ou nós non representamos a veciños. Os 1000 e moitos veciños tamén que nos votan as 3 formacións que estamos aquí non representamos aos veciños. Eso é do que falaba. Porque vostede pode estar de acordo con unha cousa e ten esa legitimidade para facelo. E, ademais, é o seu traballo, nadie o discute, pero non pode decir que o consenso está todo conquerido porque se falou cos traballadores. Evidentemente que o primeiro é que os traballadores estén de acordo en algo. Ou en parte. Eso é de sentido común. E eu fago a pregunta ao revés. E se houbera unha parte importante dos traballadores que non estaban de acordo, pero que non llo poden decir, porque a mellor negocian con representantes dos sindicatos, que tamén pasa, eu sei o que é estar do outro lado, e despois sufrir os paus tamén dos traballadores. Vostede que iba a facer? O mellor aprobar a RPT igual. Entonces, eso non é un sistema adecuado. É o que lle dixen antes. O sistema adecuado era reunir os grupos. Que vostede non o quixo facer, perfecto. Pero non se escuden decir, no, é que eu quixen facer isto desde o minuto 1, vostedes non o fixeron e tal. Outra mentira. Ou cando menos é outra falta de verdade. Porque, lle recordo, tamén lle dixen outro día, que o traballo previo dese RPT, que era falar con cada traballador, sabe de cando ven, e sabe que non fixo. E outros non nos anduvemos colgando medallas, Entonces, eso non o dice, verdad? Que houve outro alcalde que iniciou eso e que iniciou a empezar a traballar a empezar a falar cos traballadores. Eso é así. Por lo tanto, estamos falando dunha cousa importante e que só lle estamos reprochando o método con respecto a nós.
e das formas de traballar que vostedes teñen. E despois hai unha cousa que eu, dende logo, non comparto. Non digo que non nos sexa, que vaya por diante. Surso e o BNG, eles poden facer o que queiran, porque teñen a maioría. Sempre e cando se asuste a legalidade e, dende logo, non haxa nada irregular ou non haxa cuestións que, dende logo, a mellor, en algún momento dado, se poidan atopar que están incumplindo. Esa é outra cousa, porque, claro, que teñan maioría tamén a discuten eles no Congreso dos Diputados, porque cando van ali 177 os que sexan e votan maioritariamente, les dicen que non é legítimo. Ainda que sean moitos grupos, incluído o BNG, non? Pois eso tamén é maioría, pero para eles non é. Con eso digo que, ao final, estas cousas deberían ser, cando menos, consensuadas cos grupos. Ou faladas, e non digo consensuadas, porque ao mellor vostede tamén o pode decir, ou o podría decir. Mire, tería unha oportunidade boísima. Vostede chegaría ahora aquí e diría: mire, falei con vostedes, lle ofrecí un diálogo, lle dixen que isto iba por aquí, por este camiño, por este, por outro, e ahora nós teríamos un problema. E hombre, que diríamos vostede? Oiga, despois de todo isto non me votan a favor. Despois de ter ese diálogo, despois de que os traballadores fagan isto. O problema sería para nós, non creo que fora para vostede. Vostede non o quixo facer, alá vostede, pero non diga que é cuestión de que os grupos non fixemos nada. E despois unha cousa asombrosa, e con eso remato. Home, utilizar como argumento é algo que nunca vin nun alcalde. Por eso que vostede é experto en escabullirse. Decir é que vostedes son veciños do pobo e, polo tanto, falan con todos os traballadores, estou seguro que desde o minuto 1. Imagínese vostede que método está vostede implantando nunha administración. Como nós falamos cos traballadores, dice vostede, eu lle aseguro que non me puxen a falar cos traballadores da RPT. Non sei se algún compañeiro meu, pero eu lle aseguro que non. Eu non me puxen a falar con eles desas cousas. Entonces, vostede como método dice, no, como falan con eles, pois xa saben desde o minuto 1 como vai a RPT. Vostede lle parece serio ese plantexamento? Sinceramente, César. Que como falas cos traballadores xa tes que coñecer o que é. Non, será falar co alcalde, co grupo de goberno e cos representantes legítimos. Porque senón, deixamos de ser concelleiros e concelleiras e nos dedicamos ao que decía Brais. Facemos política nos bares, nos vamos aí fora e xa facemos aí asambleas e falamos aí cos traballadores e cos veciños e non vimos aquí a decir nada. A mí non me parece un discurso serio, sinceramente. Pero bueno, se vostede entende así esa forma de administrar esta casa, pois me parece ben. Xa lle dixen, o documento importante para nós, tan importante ou máis que outros. O método non é válido e, polo tanto, nós non podemos votarlle a favor do documento. Moi ben, moitas grazas. Bueno, vostedes entran a analizar o método e me decía que quería implantar un novo método na administración. Bueno, pois mire, eu, ao final, o método que estou aplicando é o empírico e voulle explicar por que digo isto. Porque vostedes falaron neste debate moito do que foi o proceso de estabilización durante o pasado mandato. Un proceso que levaron a cabo, efectivamente, porque había que leválo a cabo por unha disposición legal e demais. Oiga, aquí estamos 5 concelleiros que estábamos no mandato pasado e está tamén a concelleira do BNG, que era oposición. Eu non sei se ela foi convidada a algunha reunión, pero eu dese proceso de estabilización nunca supen nada por parte do goberno. Nunca. E que facíamos nós? Por falar cos traballadores. E eles nos informaban de que era o proceso de estabilización, de como era o proceso de estabilización, de por onde iba. Por eso eu pensei que ese método que aplicamos nós para coñecer cal era a realidade no seu día, igualmente o aplicaban vostedes, que é o método empírico, pois de, oye, se non che dan información sobre algo, pois vamos preguntar e vamos a saber a ver de que se trata. Pero eu estou, aínda a día de hoxe, e os meus compañeros, esperando por algunha reunión para falar sobre ese proceso de estabilización, que non a houbo, non nos fagamos trampas ao solitario aquí. Porque, claro, a ver se vai a resultar que cando vostedes fan, que non digo que estuvese
mal o proceso de estabilización, perfectamente lexítimo. Vostedes gobernaban, tiñan unha maioría para facelo, decidiron levar adiante un proceso de estabilización negociando cos traballadores ese proceso, falando con eles, nós non tiñamos absolutamente ninguna información, o proceso sai adiante, perfecto, xa está, aprobado. Pois nós agora estamos gobernando e nós queremos sacar adiante un RPT e o que facemos é seguir o procedimento reglado para sacala, reunirnos cos traballadores, ter mesas de negociación, etc. O que xa dixen antes e non vou a reiterar. Entonces, eu creo que a vara de medir que nos temos que aplicar a todos é a mesma. Entonces, non se pode pedir que se busque consenso, que se teñan reunións, que é un proceso moi importante, que tal, e ao mesmo tempo decir que o proceso importante foi o de estabilización que se fixo no pasado mandato, e ese proceso non hubo absolutamente ninguna reunión coa oposición. E xa digo, ao menos co Grupo Popular, non sei o BNG, eu eso aí xa non me meto, pero co Grupo Popular, dende logo, non a houbo, e os meus compañeiros non o dirían se non fose así. Entonces, a ver, eu entendo, e xa o dicía antes, entendo que todos no pleno temos que defender as nosas posicións, cada un políticamente ten que trasladar a súa posición ao pobo, aos veciños e veciñas, pero cando estamos de acordo que estamos tratando un documento, o contido dun documento, e ese documento hai dúas opcións, podemos creer que é bo ou podemos creer que é malo. Si creemos que é bo, evidentemente podemos votar a favor ou non necesariamente votar a favor, pero non votar en contra. Si creemos que é malo, lóxicamente temos que votar en contra e argumentar por que pensamos que é malo. Pero non nos fagamos trampas, repito, é o contido do documento, non a metodoloxía para a súa aprobación. Eso non se debate aquí, nin se vai a votar agora. E ademais, xa digo, temos experiencia de que a metodoloxía pois en outras ocasións non foi tampouco precisamente a búsqueda do consenso. Polo tanto, como eu son consciente de que no fondo vostedes saben que é un documento importante, que é un documento que vai a mellorar as condicións laborais dos traballadores e traballadoras deste Concello, sei tamén, e estou convencido de que sí, por eso dicía antes, de que vostedes ao longo de todo este proceso de negociación falaron cos traballadores, non teño a menor dúbida. E ademais, eu, se estivese na súa situación, tería o feito, como así fixemos cando foi o proceso de estabilización. Pero, en todo caso, eu creo que xa as posicións están claras, esta era a segunda e última quenda, e, polo tanto, vamos a pasar a votación, porque entendo que as posicións están perfectamente definidas, e a partir de agora, o que temos que facer é manifestarnos sobre o contido do documento, e para iso está a votación. Polo tanto, pasamos a votación. Votos a favor da RPT. 7 votos a favor, votos en contra, un voto en contra, abstencións, 5 abstencións. Queda, polo tanto, aprobada inicialmente a relación de postos de traballo. Moitas grazas. Pasamos ao seguinte punto, que é o punto 6º, que é desafectación inicial do anexo do CEI. Señor secretario. Vista a resolución de autorización previa a desafectación dos edificios públicos escolares de propiedade municipal da Consellería de Educación, propónse aprobar provisionalmente a desafectación do andar baixo e do terreo para pecho do edificio anexo do CEI de Ribadavia, cambiando a súa calificación de ben de dominio público a ben patrimonial. Expoñer ao público expediente no boletín oficial da provincia, no tabuleiro de anuncios do Concello, durante o prazo dun mes, para que durante este período os interesados presenten as alegacións que estimen pertinentes. No caso de que non se presente ninguna alegación, o acordo entenderase elevado a definitivo. Moi ben, moitas grazas, señor secretario. Quenda en primeiro lugar para Ribeiro en Común. Ben, eu teño que reconocer que me gustaría preguntar por que volve outra vez aquí, creo que faláramos en comisións. Si, explícolle. O que fixemos no pleno pasado foi aprobar a solicitude de desafectación. Agora, Educación aceptou esa solicitude de desafectación e o que corresponde é votar definitivamente a desafectación desa planta baixa. Entendo que é así, secretario, verdad? Sí. Ben, porque creo recordar, gracias pola explicación, creo recordar que xa se chamaba aprobación inicial no anterior pleno, por iso solicitude de aprobación inicial. Vale. Ben, pouco debate máis pode haber a este punto, non? Evidentemente nos vamos a abster, aínda que podemos, o dixemos cando foi necesario, se fixera falta, como fixo en algún pleno, cando había ausencia dun concelleiro e o PP non teña maioría absoluta, votaríamos a favor para que salga adiante, pero
insistimos na queixa, o fixemos en redes, o fixemos públicamente, e o reiteramos. A queixa, unha vez máis, das formas, non? Nos queixamos da galiña azul, dunha nova galiña azul, que se nos prometeu, que estaba orzamentado, e agora outra vez se volve a meter nun caixón ese proxecto, ese investimento de €500.000, e se transforma ese proxecto, que eu creo que é o que demanda a sociedade, en algo que, na realidade, non é o mesmo que os puntos de atención á infancia. Non é o mesmo, non é o mesmo. Pode ser a única solución á situación de que 10 familias estén fora, excluídas, e a galiña azul estea xa colapsada. Pode ser unha solución puntual, pero creo que non é a solución á caída, nin é a fundamental. E me explico, todos sabemos que a gardería galiña azul, uns anos hai máis demanda que outros, uns anos hai máis demanda que en unhas franxas de idade que en outros, e o que na realidade necesitamos, se queremos ser ese punto de atracción para a comarca e outros municipios, é unha gardería en condicións, e unha nova gardería, como se anunciou por parte da Xunta de Galicia, e se orzamentou, insisto, é que estaba orzamentado. Entonces, o noso grupo non sabe onde está ese diñeiro. Non o sabe. Non sabe o PP na Xunta que destinou ese €500.000 que iba a vir a Ribadavia, onde o meteu. Non estou insinuando nada, estou dicindo que o tuvo que destinar a outro pobo, a outra infraestructura, pero non a Ribadavia. Entonces, nós evidentemente é unha queixa que temos que vai a ser recurrente hasta que a conselleira que estivo outro día e que se informou ao final das comisións sin apenas oportunidade nin para facer preguntas nin para que constara nas comisións. Bueno, eu quero pensar que o alcalde, cando estaba en comisión, xa coñecía a visita da conselleira e, sin embargo, veu o final das comisións a informar. Bueno, xa como sea, eu creo que a conselleira o que hai que transmitir, sexamos grupos da oposición, e espero que tamén sexa así que o faga o goberno, é que, evidentemente, non nos esquecemos da nova galiña azul e estamos esperando que veña máis alá deste parche que pode solventar temporalmente, pero creo que non é o proxecto que necesita Ribadavia. Grazas. Senón, de todas formas, como está o señor secretario recollendo a acta, pois tamén xa quedaría reflexado. Bueno, creo que se pediu en setembro a desafectación, por eso, claro, chegaría ahora a contestación. Xa nos daquela estábamos pedindo e reclamando que quedaban familias fora da galiña azul. Pensamos que ustedes como goberno, claro, teñen que dar solución ás familias. En xaneiro díxose que iban a estar rematadas as obras, non sei, claro, pero aquí se dixo que en xaneiro que iban a estar rematadas. Entonces, ahora tampouco xa non nos dá o tempo. Un ben que pasa de ser de dominio público a dominio patrimonial e que vai significar a privatización tamén deste servizo, cando nos estamos sempre defendendo que queremos que sexa como é a galiña azul, pois un servicio público. Entón, sí que é verdade, eso estábamos creo que todos aquí, cando o señor alcalde nos dixo que chegala para mañán a noticia da desafectación e que o día seguinte que iba a aparecer esa visita. Entón, creo que foi ou que é unha cousa feita para nós deprisa e correndo, cando realmente o importante é o que temos pendente, que é esa ampliación da nosa galiña azul, que vemos que está facendo falta. Se xéramos, pois quedaron prazas baleiras sin ocupar, non temos nenos, pero se necesitamos praza, pois eu creo que temos aí unha boa oportunidade para facelo. Grazas. Moitas grazas, quenda para o Grupo Socialista.
non me quero repetir na cuestión que dixo Brais, por exemplo, que dixo Maite, a necesidade do que realmente existía ou vendeu fai 5 anos, ben, o alcalde. Digo porque desafectamos aquel colexio, entregamos aquel colexio, porque o entregamos a cambio de nada, Convencemos a unha serie de xente con vaguedades que se compraron porque era o que algúns lle viña millor, así de claro. O digo así de claro, porque algúns profesores naquel momento, que hoxe xa non están, pois lle viña millor. Entonces, cando facía 2 anos, habíamos cambiado vallas, habíamos feito reformas, habíamos posto o colexio polas nubes e habíamos dito que ese colexio tiña que ser importantísimo para os nenos. Eso digo eu que o vivín. E incluso saliu moita parte desta ciudadanía de Ribadavia, que non é precisamente que se mova moito, a protestar por si naquel momento se quería tumbar ese colexio. Centenario, por certo. A pancarta ainda sigue ali, creo, se non me confundo. Ainda sigue no colexio da Alameda. Digo isto porque quen o fixo foi vostede. E, bueno, se ao final foi capaz de convencer aos veciños naquel momento de que era para un ben mellor, que era para facer unha nova gardería, pois, bueno, quizás ao mellor hasta nós estábamos equivocados nos nosos plantexamentos. Porque despois así se plantexou, se plasmou nos 500.000 euros e nunca se chegou a facer. Entonces, eso é que a ciudadanía ou non ten ganas de informarse ou a democracia ten un problema grave. Porque non se pode premiar a quen minte así, sistemáticamente. O digo con todas as letras. Porque, claro, eso ninguén lle prestou atención e resulta que ahora vostede no método volve a facer outra cousa que é, para min, infumable, que é trae isto, ven a decir que ao día seguinte ven a conselleira, e eu me pregunto, imagínese que hoxe o Partido Popular, por calquer motivo, que pode acontecer, xa lle teño dito, se quedase sin a maioría absoluta. E isto ten que ser por maioría absoluta tamén, non? Pregunto, Fran. Que pasa? Vostede lle parece normal ir a anunciar unha cousa antes de que se produza o procedimento legal establecido que todos temos que votar neste pleno para que eso sea posible? Eu creo que non. E o fixeron. Entonces, vostede ahora lle dará a volta que queira outra vez. Pero lle volvo a decir, o método non é bo. Se supón que antes seremos os representantes deste Concello os que temos que facer as cousas que temos que facer e despois vir a anuncialas, home. Digo eu, cando menos os representantes que están máis arriba. Eu así o facía. A mí non se me ocurría ir a anunciar, non sei, sin ter firmado o convenio das beirarrúas de San Cristóbal, traer aquí o presidente da Confederación. E sin que pasara por o pleno. E vostedes o fan. Bueno, xa decimos, cada un ten o seu método. Vostede dice que o fai ben. Perfecto, pero eu acabo de poñer un exemplo palmario do que hubiera acontecido. Que nos hubieran votado a nosa culpa de que non se hubiera aprobado e que se tuvera que retrasar. Sabe o que pasaría? Se volvería a aprobar, claro que sí, porque o volverían a traer. Pero, a mellor, esa promesa que lle fixo ás familias do primeiro trimestre, ao mellor xa non se podía incumplir, ou non se podía cumplir. E sabe o que pasaría? Que vostede diría que é culpa dos demais. Cando realmente o culpable de non facer as cousas con consenso é vostede. E é así de simple. Pero, bueno, eu creo que falamos para quen non quere entender ou, ao mellor, para quen non quere comprender. Supoño que algúns queren comprenderlo. E espero que o queiran comprender e que o queiran entender.
porque a verdade é que non somos poseedores da verdade absoluta, pero hai cousas que son tan palmarias que as acabo de explicar, creo que bastante claro. Moi ben, moitas grazas. O Grupo Popular. Brevemente, porque, bueno, eso é simplemente rectificar o que sabe o pleno pasado. Nós simplemente o que buscamos é resolver o problema desas 10 familias. É dicir, entonces, bueno, pois, o mellor, pois, habría outra opción moito máis atractiva, moito máis bonita, pero tardaríamos moito máis. E nós o que queremos é que esas familias, pois, que rematen o curso e teñan o problema solucionado o antes posible. Entonces, nada, gracias por, bueno, entendo que vamos a aprobar por maioría nosa, pero, bueno, nada máis, gracias. Moi ben, non sei se queren unha segunda quenda. Sí, Ribeiro. Grazas. Quero a por unha única motivo, eu vou a intentar ser breve, máis que nada porque eu entendo que o goberno non necesite persuadir ni convencer a oposición e se remita a intervencións breves, pero, claro, as intervencións breves e ademais van incluídas en demagoxia, o mellor é fácil que a xente se cabree, é fácil. Dice a portavoz do goberno que fan así porque senón tardarían máis. Mais aínda é a pregunta que eu fago. E o dixo Maite, é que vostedes a prometeron que iba a estar fai pouco, que iba a estar chegaron a decir a finais de 2024. Despois, o seguinte pleno xa se dixo en xaneiro, e ora se volve a retrasar. Entonces, se alguén demostrou que o único que lle interesa é arreglarlle o problema a esas 10 familias, foi a oposición, que podendo bloquear inicialmente este proxecto, preferiu deixar intereses partidarios de lado e priorizar o interese destas 10 familias. Eso que conste, e non pedín a intervención para polemizar en absoluto, pero sí que eso, vamos, isto ten que quedar clarísimo, clarísimo. E nos vamos a abster polas formas, non por outra cousa, non vamos a votar en contra. E xa o dixen na miña primeira intervención. E se fixera falta algunha maioría cualificada do voto do noso grupo, e seguro que os demais compañeros da oposición fan o mismo, nos votaríamos a favor, insisto. Unha crítica non equivale a bloquear un asunto tan importante. E non me quero estender máis, porque hai demasiados puntos, pero iso sí, aquí a veces se chegan a decir uns argumentos, como que dixo o señor alcalde, comparando procesos que nada teñen que ver. Como se pode comparar un proceso de estabilización cun proceso de aprobación de RPT, que non teñen nada que ver? Entre outras cousas, o proceso de estabilización se estaba facendo por parte dos sindicatos en todos os concellos da provincia. Os mesmos traballadores, representantes sindicais, e vostedes, señor alcalde, sabe ben, que viñan a Ribadavia, despois teñan que ir a Llariz, teñan que ir a Ourense, teñan que ir ao Barco, era un mandato imperativo do Estado. Todos os concellos galegos o estaban facendo. E os mesmos representantes que viñan a Ribadavia sabe perfectamente, e deste tema se falou reiteradas veces. Moi poucos argumentos, señor alcalde, ten que defender, ten vostede na súa posesión para defender a súa xestión na RPT, se ten que comparar de maneira demagóxica dous procesos que nada teñen que ver, insisto. Me gustaría que constara en ata que nos estaríamos dispostos, evidentemente, si hubiera algún atisbo de bloqueo nesto do punto PAI, que votaríamos a favor, pero nos vamos a abster en sinal de protesta polo que xa se explicou por parte dos grupos. Grazas. Decía a portavoz do goberno que lle queredes buscar a mellor solución, pero sin nada de duda, como non se vai a querer buscar? Pero estaba buscando ahora declaraciones do BNG para que non se dixese que sempre somos nós, con respecto ao peche do colexio. É que xa vende o ano 2020. E nesa fecha se dixo que se iba a facer unha guardería. Entón, non podedes decir unha cousa e a contraria. Non podedes decir é que queremos buscar a mellor das solucións cando non se buscou. E despois o que é máis grave, cando se boicoteou. Pero grave, ademais de boicotearlle aos demais, porque se había
Eu sei, dice Brais, que non. Bueno, non dixo que non, exactamente. Corrixo. Estou errado. É que os 500.000 euros existían no orzamento da Xunta. E dun ano para outro desapareceron. Entón, estaban vostedes esperando a que entrara vostede outra vez? Pois, hasta compro eso, pero nin entrando vostedes foron capaces de que volveran a vir os 500.000 euros. Entón, un ano e 6 meses despois, non poden decir que tiñan unha prioridade arreglarlle o asunto das familias. O que pasa que ao millor, digo, ao millor, pensaron que como, por moito que digan, o declive está sendo claro, baixamos de población, baixamos de non sei que, ao mellor pensaron que non iban a ter a demanda que tiveron. Entón non era prioritario. Pois, ao mellor, algúns creemos que pode ser tan prioritario para os ciudadanos no conxunto global, máis prioritario ou tan, cando menos, que, por exemplo, RPT. A que vostedes nos vendeu que tiña tantos esforzos. Porque leva sendo prioritario, fíxese vostede, desde que algúns os reclamábamos. E que a tuvemos que cambiar, porque había unha que mellor deixamos eso, porque, como dice vostede, son cousas do pasado, pero eu as recordo perfectamente. Entonces, leva sendo prioritario unha entrada que, bueno, que todos sabemos en que condicións está. Vostede veu aquí e que despois dice que non quere que falemos do pasado. Pero como non vamos a falar do pasado? Se non recordamos o pasado, non podemos mellorar o presente. Vostede veu aquí un día a intentar vender, non sei se o recordan algúns dos que estaban aquí, digo intentar porque despois non se produxo, a accesibilidade da gardería, con un ascensor. O fixo, acórdase vostede? Veu aquí, cos da Xunta, nos vendeu a todos que iban facer un ascensor para a gardería, porque a entrada que era moi mala e non sei que. Bueno, nin ascensor, nin nada, pero é que despois, a maiores desto, seguimos nas mesmas. Entonces, non nos pidan, bueno, xa non a queren, pero non nos pidan unha lealdade que ao final só supón que non lle fixeron caso a este tema hasta que se viron apretados. César, e esa é a realidade. Viron que 10 familias quedaban fora, buscamos a mellor solución, que é, bueno, un parche, un parchiño, por non decir unha chapuciña. E vamos levar a 10 nenos a un sitio distinto do da guardería. Xa sabemos que non son as mesmas cousas e que vostede nos vai envolver en que és un pai e non sei que. Non, é intentar buscar unha solución. Que nadie o critica. Intentar buscar a solución, pero é unha solución a algo que se produxo por unha cuestión negligente, non tanto de vostede solo, sino dos que mandan alá arriba, que, oiga, decirlle a Ribadavia que non é necesaria unha guardería, pois en condicións, pois están nos dando uns mensaxes moi feos. E que veña outro día esa señora a vender algo que xa tuvemos outros, nun momento dado e con recursos propios, ao lado, por certo, do colexio, xa poñéndolle algo de cabeza, pois me parece que non é de recibo. Por iso, entre outras cosas, non asistimos a esas historias, porque de verdade que non ten moito xeito. Pero, bueno, remato co mismo que dixen 20 veces. Necesitamos unha guardería. Poñas as pilas nese sentido. Deixe de poñer parches. Faga o que ten que facer e hasta conte con nós para reivindicalo. E cando digo con nós, xa non con nós, pero cos grupos que temos, seguro que o BNG está disposto a reclamalo con máis forza, que ademais teñen bastante máis forza hoxe que o Partido Socialista. Pois seguramente van a reclamar tamén. Pois fagan vostedes o seu traballo e seguro que lle acompañaremos. Porque é ben para todos, digo eu, vamos, non sei.
Ben, quenda para Ribeiro en Común. Vamos a votar a favor sin máis. Vale. BNG. Vamos a ver, nós non é que non vayamos a votar a favor, pero tamén queríamos destacar que xa en xaneiro de 2020 se presentou, agora decimos, volvemos sempre ao pasado, presentanse cousas que ao final sí quedamos adheridos como Concello, como fora naquel, creo que era algo da FEGAM, que era para a implantación de empresas, subvencións, etc. E eu o que quero saber é se realmente, porque a nós é que nos importa, se sirven para algo, se valeu, se van valer, se así foi, para que? E sobre todo, yo digo en serio, a Axenda 2030 deste Concello quedaría resoltísima se todas as mocións que veñen aquí, por parte, por lo menos, do BNG e de Ribeiro en Común e de outros grupos, que queden aprobadas, se poideran realizar ou se realizaran. A Axenda quedaría bastante ben xa hasta 2030, que estamos falando xa de xaneiro de 2020, onde se presentaron que, o que digo, oxalá valgan para moitas cousas, que se fagan en Ribadavia. Eu o noso apoio sempre o mantén para eso, desde logo, pero realmente sirven ou se fan para algo? Sí. Bueno, nós onde o Grupo Municipal Socialista vamos a apoiar este acordo de implicar a Ribadavia nesta rede da Axenda 2030. Creo que temos que designar a un representante político, que será vostede un concelleiro da súa confianza e un representante técnico aquí do Concello, e pagar unha pequena cuota anual, xa que somos menos de 5.000 habitantes, creo que quedan 200 euros anuais. Entón, esta Axenda 2030, pois, ten, digamos, se aplicamos ben, propostas para dar resposta ás demandas do século XXI aquí en Ribadavia. Penso aquí unha Ribadavia natural sostible que protexe o ecosistema e a biodiversidade local frente ao cambio climático. Tamén penso unha Ribadavia emprendedora e productiva que impulse e modernice o modelo productivo da nosa vila en busca de emprego e investimento, e tamén unha Ribadavia inclusible e habitable que afronte as desigualdades existentes para a cohesión social e territorial no municipio. Entón, creo que a Axenda 2030 é un bo instrumento para garantir as igualdades e o crecemento a nivel local. Por iso apoiamos esta adhesión á Axenda 2030. Moitas grazas, Grupo Popular. Gracias. A verdade que ele explicou bastante ben, Luís. Claro, polo tanto, nada, bueno, creo que se nos entregou fai como 15 días ou así nun acto onde está, teño abaixo unha copia, se queredes botarlle un ollada sin problema, teño varios exemplares e nada, gracias por apoio. Moi ben, moitas grazas. Antes de pasar a votación, polo que se dicía, isto é un documento técnico necesario, o sea, preceptivo, obligatorio, para poder concurrir a determinados procesos de subvencións, que son todas aquelas que parten de fondos europeos. Entón, é unha cuestión, esa é a utilidade deste acordo. E no caso, o acordo que facía referencia, que o de Concellos Emprendedores, pois por poñerlle unha consecuencia directa que provocou a adhesión a esa categoría Concello Emprendedor, é precisamente pois ter unha puntuación que de non tela, de non estar nesa rede de Concellos Emprendedores, sería moito máis complexo acceder, por exemplo, a un obradoiro de emprego. E desde que se levou a cabo ese acordo, pois é moito máis sinxelo pola puntuación. De feito, o obradoiro de emprego que vamos iniciar agora e cos tres concellos que son Ribadavia, Carballera de Avia e Castelo de Miño, temos os tres esa condición de Concello Emprendedor. Ben, pasamos á votación. Votos a favor. Ben, queda aprobada por unanimidade. E pasamos ao punto octavo, que é moción de Ribeiro en Común para a reactivación do padroado de Presigueiro e consecución de inversións. A
Comisión Especial de Contas, na súa sesión de 21 de novembro de 2024, adoptou o seguinte dictamen: que o Concello de Ribadavia, a través da súa alcaldía, como presidencia do Padroado Vila Termal de Presigueiro, adopte iniciativas de mellora de Presigueiro como a convocatoria do Padroado e solución de problemas na asociación, convocatoria de reunión coa empresa concesionaria, coa presenza de todos os grupos municipais e con representantes veciñais para abordar melloras necesarias e investimentos a realizar, así como para informar do proxecto de senda peonil a representantes veciñais e a concesionaria. Recordar a concesionaria que hai cláusulas de contrato ás que se comprometeu a realizar, que o Concello de Ribadavia solicite a Deputación Provincial de Ourense o aumento de investimento para a mellora da Vila Termal de Presigueiro. Sometía a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a prol Ribeiro en Común, Bloque Nacionalista Galego, resérvanse para o Pleno PP e PSOE. Moitas grazas, señor secretario. Quenda para Ribeiro en Común. Ben, grazas. Moi sencillo e moi rápido, porque xa está suficientemente explicado tanto en comisións como públicamente. Desde o noso punto de vista, o tema de Presigueiro o levamos abordado e preocupándonos por a cuestión durante varias sesións, varias comisións, antes xa incluso do verao, o volvemos a reiterar, non fomos os únicos grupos que estamos preguntando de maneira recurrente pola cuestión e nos chegan ainda encima noticias de que o problema corre o risco de enquistarse ainda moito máis do que xa estaba e evidentemente nos consideramos que quen ostenta a presidencia do padroado, que é o alcalde de Ribadavia, ou a alcaldía, evidentemente ten moito máis que facer que mirar para outro lado. O dixemos ao alcalde de maneira reiterada. Creemos que xa chega o momento de facelo, non? E o pedimos sobre todo porque eu creo que nestes asuntos a autoridade e a legitimidade tamén que lle dá ás alcaldías ter o apoio do Pleno, si así será aprobada, pero o apoio e o mandato popular creo que ese hai que usalo. Hai que usalo e hai que valerse del. E creo que todos os grupos, polo menos Ribeiro en Común, é unha das ofertas ás que aludín antes. Si o alcalde intervén nesta cuestión, vai a ter o apoio do noso grupo, non para ser parte xuiz, sino para intermediar e poñer paz, e creemos que a alcaldía, con esa legitimidade, insisto, é a única que o pode facer. Polo menos intentalo. Despois, se non se logra, pois, bueno, xa cada grupo fará a súa valoración. Pero, polo menos, creemos que é o momento de intentalo. Xa pasou ano e medio de legislatura e creo que é o momento. E, ao mesmo tempo, e sin moito que ver, ou sí, creemos que ese proxecto anunciado e que nos consta que está xa moi avanzado na súa redacción, evidentemente, recordando que tamén son fondos europeos e que quen os traslada é o Estado á Diputación, porque a veces este dato que non é baladí é crucial, é importante dicilo, non é diñeiro da Diputación, son fondos europeos e que pon a disposición o Estado. Entonces, nos o que consideramos, evidentemente, a quen lle toca repartir, está un plan termal provincial e consideramos que non corre risco en absoluto, pero sí que nos gustaría, que se avanzar este proxecto de senda peatonal termal entre Ribadavia e Presigueiro, e que houbera un compromiso real, da mesma maneira que, de verdade, non me parece mal que se interveña en Cachamuiña no Concello do Pereiro, en absoluto, pero hai un investimento millonario de envergadura, e nos consideramos que Presigueiro non é que sea menos, é que é bastante máis a nivel socioeconómico. Non entro nos gustos, na valoración. A min Cachamuiña tamén me gusta, me encanta, pero a nivel do que poda aportar a economía da provincia, está xa aportando, e o que aportaría no seu municipio é moito maior que o que poida aportar Cachamuiña. Creo que o digo con honestidade, non porque lle queira máis, evidentemente, a Presigueiro e a Ribadavia. Entón, son dous puntos que están en relación no sentido de que para poder, ademais desde o goberno e desde o pleno, pero para poder reclamarlle algo con máis legitimidade e máis forza, creemos, o Ribeiro en Común así o cree,
que o padroado e a asociación de veciños, pero sobre todo o padroado debe estar a pleno rendimento, debe estar convocado, debe estar de alguna maneira en funcionamento. E por eso traemos estas dúas cuestións na mesma moción. Grazas. Moitas grazas. Quenda para o BNG. Pois sí, no mesmo sentido, porque a verdade é que parece que os grupos sempre nos estamos repetindo coas mesmas peticións e coas mesmas preguntas e coas mesmas demandas. Casi podíamos ver un pleno e outro, e a veces se diría casi sempre o mismo. Efectivamente, dice, Ribeiro en Común volve reivindicar. Eles xa o fixeron, nós como BNG tamén nos temos feito, seguramente PSOE, xa se quedara, creo que no primeiro, antes da moción, de ter incluso unha reunión co xerente para demandarlle as cousas. Eu entendo tamén que nos povos, creo que, sobre todo as persoas que vivimos non no centro de Ribadavia, nos povos a veces hai diferencias de opinións, e claro, uns queren unha cousa, outros queren outra, pero tamén nos ofrecemos aí a mediar, se se pode, desde o padroado ou desde a presidencia que ostenta o alcalde, a poder intentar chegar a unha solución que sea boa para todos, porque aquí tampouco non creo que ningún grupo este intentando que en Presigueiro as cousas estén mal. Decía ou di o noso querido Carrabouxo, Presigueiro termal, non é o mesmo Presigueiro termal que ter mal Presigueiro, como decía con Ourense. Entonces, nós queremos que Presigueiro que este ben, que presumimos da nosa zoa termal, desa afluencia tan importante que ten de xente, que hai fines de semana, a maioría das veces, que hai que pedir cita e nin así se pode acceder. Entonces, eu creo que, non sei, o que decíase que levábamos un ano e 6 meses, non, de legislatura, non fomos capaces de ter unha reunión, cando antes se tiñan con máis fluidez en todos os padroados. Eu agora xa non estou na do asilo, pero tamén aí se tiñan con máis fluidez, na de Presigueiro, se tiña en moitas máis. Entonces eu creo que hai que tentalo sempre co diálogo e, por suposto, aí tamén nos van a topar os grupos da oposición. Grazas. Bueno, aquí hai que aclarar dúas cousas ben diferentes. Concordamos na moción porque vai a unha cuestión que é fundamental, que é, aínda que fala de moitas cousas, evidentemente o Concello ten unha responsabilidade que é facer cumplir parte do que está nese convenio ou nese contrato, como lle queiramos chamar. Digo que ten máis responsabilidade porque ten os mecanismos xurídicos para facelo. En eso tamén podemos decir as cousas que se poden facer e as que ao mellor non se poden facer por outros problemas que veñen derivados desa falta de consenso que hai. Pero en definitiva, ao final, cal é o fondo político de todo isto? O apuntaba ora Maite. Ao final, realmente, estamos mellor ou estamos peor que fai un ano e 6 meses? Estamos moito peor. Esta é a realidade, pero moitísimo peor. Socialmente, somos un auténtico desastre. O sea, onte estuvo a banda Lira reunida, polo que eu vin, por si acaso as cousas van ir peor do que parece. Non sei se darán arreglado ou non. Mal. En Presigueiro, mal. Xa non hai asociación, andan como antaño, que algúns o sufrimos, ou intentamos arreglar e o demos arreglado, daquela maneira. Os habitantes que vostedes decían que era tan fácil conseguir non aparecen por ningures e baixan e baixan e baixan. E así sistemáticamente. Entonces, mira, cando antes decía hai un problema grave nas termas
hai un problema grave cando non hai asociación, porque o non haber asociación e non ir en consonancia co pobo, o apuntaba tamén Maite Brais, é complicado. Pero, vostede, que o anduven buscando, por eso lle decía que hoxe era o día para poñerse frente ao espello, ahora teria que buscalo outra vez. Vostede ten un vídeo aquí moi chamativo, que eso é unha parte a máis importante de que exista a asociación, que é o tema que ocurra ca empresa que gestiona, pois que hai que exigir, evidentemente, que hai que cumplir parte de cousas que faltan no contrato, evidentemente, que hai que mellorar o que non se fai, evidentemente, pero funciona. Mellor ou peor, pero funciona. Eso fai que veñan moitos visitantes aquí. Pero hai unha cousa que vostede foi ali, está aquí no vídeo, iba a poñer, pero é igual, non é... Vostede fixo estes vídeos en campaña nos que dixo as cousas máis importantes ou das máis importantes que hai que arreglar. É o entorno que temos no río Cerves, o entorno que teñen, o fai vostede ali nun anuncio moi bonito, moi tal. Isto é o primeiro que vamos a facer a partir do 28 de maio, veciños e veciñas de tal. Sabe que pasou un ano e 6 meses? Que aquilo lle está peor. E cando falo daquilo é o entorno. Eso non o van a quitar, verdad, nos vídeos estes que andamos facendo estes días. Porque aquel entorno do que vostede nos foi poñer ali a parir. Porque son as termas públicas, as que sí que hai que arranxar por parte de tal, as que os veciños a mellor teñen que colaborar para levar adiante todo eso, ese é o gran problema. E vostede, o único que conseguiu é que o problema fose peor. Non é a asociación, todo é un problema. E ao final, como decía Maite, nin siquiera eu tuve que aquí aguantar, bueno, o que non está escrito, que se non reunía el patronato, que non sei que tal e cual. Eso decía vostede cando se reunía con bastante frecuencia. Por certo, era difícil chegar a acordos, entonces a veces, para chegar a un acordo dunha cousa pequena, Maite sabe, era dificilísimo. Pero vostede non é capaz de chegar a acordos, sabe por qué? Porque non hai con quen chegar. Entonces, yo dixen anteriormente, yo está dicindo Maite, yo decimos, a que nos xogamos algo que nesto mellor sí que piden a nosa axuda. Nesto sí que piden a nosa colaboración cando se vexan apretados. A maioría non será suficiente. Porque é o que lle decía, a maioría aquí non é a maioría social sempre. E a maioría e a realidade mellor de Presigueiro non lle é a mesma que a que ten vostede aí cos 7 concelleiros e concelleiras. Entonces, cando a veces ocurren esos problemas, hai que chamar as portas de quen pode abrir ou polo menos intentar consensuar. Porque senón, ese vídeo do que vostede fixo, eu lle aseguro que nós, dentro de 2 anos e medio, vamos a facer un donde o que vostede foi ali a vender, a decir que se caía o muiño privado e non sei que non sei canto, estará moito peor, porque non o vai dar arreglado. E esa é a realidade das cuestións. Entonces, póñase a currar un pouco, deixe de vender tantos faroles, e póñase a currar no que hai que currar todos os días, que lle é eso. Ser alcalde lle é eso tamén, non lle é solo vir aquí cos conselleiros e contar e vender que vou a hacer. Non, é o día a día ese que lle é moi complicado. Yo dice alguén que o sabe ben e dos compañeros que estaban alrededor tamén o viviron de outra maneira. Entón poñase a currar neso, que eso é fundamental o que lle dicen os demais. E se nos quere facer caso, evidentemente non nos fará caso. Pero como se enquiste máis, lle aseguro que o problema vai a ser gordo. E vostede me mira con cara de dándome razón, pero sabe que por onde vou. E vai ser gordo. Entón, despois, non veñamos buscando auxilio. Hasta o punto que sabe vostede que hai cuestións derivadas desa falta de acordo e de entendemento que vámoslo deixar aí que non se podían estar facendo. Vale? Entonces, faga usted favor de traballar nese aspecto que creo que é bastante complexo, bastante.
E nós, como lle digo, votaremos unha mão. Quenda para o Grupo Popular. Nada, moi brevemente, nos imos votar a favor tamén, estamos de acordo da importancia de Presigueiro, levamos aquí todos bastante tempo e isto é unha cuestión reitera que xa veu varias veces. Apuntouse tamén que, bueno, que ahora mismo igual o momento non era o adecuado, pero creo que, bueno, esperemos que canto antes sea o momento para poder votar man desto, porque, bueno, apuntáronse aquí cales podían ser os posibles problemas que non nos vou a nombrar porque todos o sabemos. Entón, bueno, tendo en conta coincidimos, digamos, ca solicitude xeral que plantea Ribeiro en Común e imos votar a favor. Nada máis, grazas. Moitas grazas. Quenda para Ribeiro en Común. Para forrar, que ainda quedan bastantes, deixo a segunda quenda para o final e se quere intervir algún grupo máis. Ben, así, vale, perfecto. Ben, agradecer o que vai a sair adiante a todos os grupos e evidentemente o traemos fundamentalmente como toque de atención inicial, que é un problema, hai que traerlo a pleno e hai que intentar resolvelo. Si non se leva a cabo en X tempo o volveremos a traer, isto é a cuestión, e reiterar a oferta de diálogo e ofrecemento para resolver unha situación que somos todos conscientes que é complicada, pero a situación hai que abordala, e a veces hai que intermediar, e a veces hai que mancharse cos problemas dos veciños, e a legitimidade que ten a alcaldía justamente te protexe de algunhas cousas e che dá máis forza para resolver, algo que non podemos facer outros que quizás ao mellor temos máis interés nesta cuestión de que se resolva. Pero só pode facelo a alcaldía. Por iso facemos fincapé na cuestión. Igual que en facer cumprir o contrato de concesión pública da empresa. O mismo, nos intentámoslo. No pasado mandato fixemos 1000 iniciativas, pero evidentemente aquí hai que ter a presidencia do Padroado para poder facer algunhas cousas, e nos nunca tuvemos. E sempre ya pedimos a quen a ostenta, e vamos a seguir facendo. Evidentemente, pero as cousas hai que comezar a facelas. A veces tárdase máis do que nos gustaría. Os que estivemos no goberno sabemos que as cousas tardan, pero para que tarden o menos posible hai que empezar o antes posible. E xa sei, e isto é un risco no que poden caer moitos gobernantes, que é máis cómodo non meterse en problemas. E aquí todos sabemos ver os problemas de lonxe. Outra cousa é como abordalos. Ou te escondes, ou miras para outro lado, ou esquívalos, ou os abordas. E esta responsabilidade é a cousa mala de ter mandato popular, é que o que ten que arreglar é o alcalde e o goberno. E xa remato. Non vou entrar nas demagoxias de campaña. Nos xa o estamos dicindo públicamente e o seguiremos reiterando, porque as promesas que se fan en campaña deberían ser sagradas. As promesas deberían ser sagradas, o programa debería ser sagrado. E, bueno, eu creo que está quedando neste ano e medio demostrado que se prometeu, na seguinte moción, o vamos a abordar outra vez, un novo exemplo, se prometeu moitas cousas, se usou moita demagoxia, e a veces, bueno, o povo vota en función tamén dunhas promesas, e dun contrato, e dun programa. Entonces, creo que o lexítimo é intentar cumplilo. Eu creo que todos os grupos o intentamos cumprir, pero, evidentemente, o que non pode ser é mentir. E é certo o que dixo o portavoz do PSOE. Se dixo moitas cousas de Presigueiro e un ano e medio está peor. Insisto, quedémonos co positivo. Hai tempo aínda para arreglar o problema. Eu creo que o ofrecemento de Ribeiro en Común e dos demais grupos creo que é sincero, polo menos o noso é, e vamos, o que faga falta. Creo que hai xente do noso colectivo tamén que está implicado e que está desexando botar unha mão. Entonces o decimos con toda honestidade. Non é unha moción tipo que vimos aquí para presentar cousas. Non, é que creemos que é fundamental. E se dixo, creo que o dixo Maite, é que é certo.
o potencial de termal e económico e turístico de Presigueiro se atestigua diariamente, non só os fins de semana ou en temporada alta, diariamente. Entón, é unha pena que non sea correspondida esa importancia por parte do Concello. Eu creo que, estamos comezando a legislatura, por moito que leemos ano e medio, e a nosa petición, evidentemente, se isto non se resolve en X tempo, mellor no futuro traemos palabras máis grosas e maiores críticas. Estamos empezando e agardemos que se nos faga caso. Gracias. Grazas. Pasamos ao punto 9, que é moción de Ribeiro en Común para arranxo das rúas Laxas e Ramal e comezo de plan director en Sanxés. A Comisión Especial de Contas, na súa sesión de 21 de novembro de 2021, adoptou o seguinte ditame: que o Concello de Ribadavia leve a cabo canto antes o proxecto que foi realizado no anterior mandato para Francelos de mellora da rúa Ramal e Lasas e que se continúe así o traballo realizado polo anterior goberno. Que o Concello comece a realización do plan director de Sanxés como paso previo á rehabilitación e mellora do seu entorno. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a prol Ribeiro en Común e Bloque Nacionalista Galego, resérvanse para o Pleno PP e PSOE. Gracias, secretario. Quenda para Ribeiro en Común. Ben, grazas. Pois justamente este é un dos motivos os que aludía de que en campaña o Partido Popular dixo moitas cousas e agora, sin embargo, a hora de cumprir se disipan, se disolven e desaparecen por arte de magia. E a cuestión esta é unha máis. Nos non é que esteamos en contra de que se arranxe puntualmente algún parche, se parche ou non. Nos o que creemos que o que hai que defender e o que Francelos merece, polo menos esas dúas rúas que na realidad son contiguas e que son centrais en Francelos, é que deberíamos ser máis ambiciosos no Concello e, evidentemente, se aspirará a unha obra mellor que a que está anunciando o goberno do Partido Popular. E me explico. Hai un proxecto nesta casa, que é o Concello de Ribadavia, dun proxecto moito máis ambicioso. Un proxecto que, para levar a cabo os propios escritos da Xunta de Galicia, da Consellería de Cultura e da Delegación Provincial de Cultura, está advertindo de que, evidentemente, fai falta un estudo máis detallado da cuestión. E, evidentemente, pola proximidade de Sanxés, evidentemente, fai falta un plan director ao respecto para poder urbanizar e facer un proxecto como que na realidade a veciñanza demanda. Non estamos a falar dunha estrada ou dun camiño rural ou dunha estrada de moito tráfico como pode ser a máis apropiada para mandarlle asfalto, non? Estamos a falar de outro tipo de rúa. É unha rúa onde conviven vehículos, pero tamén peóns. E, nese sentido, creemos que o proxecto que está no Concello, ademais de que se abordaban cuestións tan importantes para as vivendas como é o saneamento e o suministro de auga, creo que non é unha cuestión menor que os veciños van a agradecer porque, evidentemente, conlevaría menos rupturas, menos averías e un mellor servizo por parte do Concello. Ben, levamos ano e medio, é certo que non é moito. Tamén é certo que o anterior goberno en ano e medio se lle exixía bastante máis. O anterior goberno de coalición en ano e medio se lle exixía prácticamente que estiveran as rúas todas do municipio novas. Ben? É dicir, esta oposición, a diferencia da que tivemos outros, é bastante máis constructiva, bastante máis comprensiva e bastante máis leal coa institución. Vale? Entonces, en ano e medio, nos non pedimos que esta rúa e este proxecto sea executado, pero que si pedimos é que se comeza a traballar nel. E sabemos que é lento, e o sabemos por experiencia propia, porque o quisemos executar e desde a Xunta se nos remetían constantemente exixencias que, evidentemente, desbotaron levala porque o tempo se acabou o mandato se acabou na legislatura. Pero aí está, e é un traballo feito que pode aproveitar, se é honesto o goberno, o actual goberno. Creo que se pode facer, E ao mesmo tempo, outra das promesas que se fixo, evidentemente, era que se iba a mellorar Sanxés. Aí
O portavoz do PSOE aludía aos vídeos, o ten feito tamén o concelleiro do Bloque, e nos o reiteramos, é certo. Hai moitos vídeos de campaña, moitas promesas, unha delas é en Sanxés, facendo algo parecido que se fixo en Persigueiro. Non nos consta que se comezara ainda o plan director, o mellor me equivoco e rectificarei, pero creo que é o momento. Tamén se fixo unha infografía tarde, mal e arrastras de que se iba a mellorar o Cruceiriño, a praza do Cruceiriño. A praza que menos arranxo necesita de todo Francelos. E en Francelos hai moitas necesidades, pero o Cruceiriño quizás é a que menos presa ten, porque está bastante ben en comparación con outros. E, sin embargo, se prometeu. Ben, eu creo que o proxecto debe reutilizarse o que fixo o anterior goberno. Creemos que Sanxés hai que empezar xa, se queremos, ao final do mandato, repetir promesas de Sanxés, pois todo é lexítimo, e seguramente a esa xente que lle vai a votar igual, pero creemos, desde o noso punto de vista, que non sería honesto se en 4 anos non se executou a mellora integral de Sanxés. Por eso traemos a pleno, para que non se nos diga despois, dentro dun ano, que estamos a criticar algo sin previo paso. Nos primeiro facemos as cousas paso a paso e damos a oportunidade ao goberno para que as traballe. Agardamos que sí. E vai a ter, insisto, o noso apoio para leválas a cabo porque creemos que é necesario. Grazas. Gracias. Nos, por suposto, vamos votar sempre a favor das mocións que reclamen medidas positivas para Ribadavia, como non podía ser de outra maneira. Eu simplemente quería facer unha pregunta ao goberno. Parece entender outro día nas comisións de que estábase traballando xa no plan director. Non sei se isto é verdade, se isto non é certo. Digo porque se vai haber un plan director, igual o asfaltado da hora, pois sobra un pouco, porque sería asfaltar para depois levantar e volver a aplicar o plan director, simplemente saber eso. E nada, pois a dar apoio a esta moción, porque o estado das carreteras de Ribadavia, como xa temos comentado, é bastante lamentable, facíalle falta unha volta a todas, non só arreglar estas dúas carreteras, senón todas as que hai para arranxar, porque a verdade é que o estado é bastante curioso. Nada máis. Bueno, desto xa falamos tanto en comisións que ao final non chegamos a un entendemento e, polo tanto, reiterar o mesmo está claro que sería un erro en sí mismo. Pero incluso dándonos, anunciando o tema, o estaba repasando ahora, pero se eu estaba confundido, eu procuro, non digo que o sexa sempre, procuro ser bastante fiel á realidade, polo menos a que eu entendo que se intenta vender. Vostedes mesmos cando falan aí de arranxos de estradas, de 5 estradas, digo no anuncio que fixeron nos xornales, de 5 estradas do Concello. Pero precisamente que eso non é unha estrada. Ese é o problema de fondo. Isto é algo máis, e, polo tanto, por eso os demais se nos exigiu unha cuestión que volvo a insistir, aínda que sin éxito. Cando se preguntaba se se podía, cando menos, facer unha cuestión similar, simplemente botar unha capa de rodadura, evidentemente cambiando as infraestructuras, se nos emplazaba a facer ese plan director. Encima, en resumen, che denegaban unha cousa que ahora están autorizando e aínda por encima, despois de facer o traballo, de plantexarlle a obra, de plantexarlle o proxecto, cho denegan na Xunta de Galicia porque non existe ese plan director. Entonces, é un pouco tomadura de pelo. Ahora vostedes xa van pola vía rápida, o sea, pasamos do que nos exigían e que nós ademais les puxemos aquí, o que nos pedían,
porque todos sabemos da necesidade desa rúa, e agora van por outra vía. Bueno, outra vía que os veciños en principio evidentemente lle vai a satisfacer momentaneamente, porque é normal, de como está aquelo a como podía estar, pero a realidade, o decía ahora Xus, asfaltar, coller e levantar, non sei se se vai a fresar ou non o sei, supoño que sí, porque senón xa cada de capas que leva ali de todo tipo. As infraestructuras que hai debaixo están moi mal, xa o expliquei, e hai que facer un traballo aí, un traballo bastante laborioso, cambiar polo menos cando menos o saneamento estaba mal, polo que eu recordo, fibrocemento e demais. O saneamento supoño que estará ben algunhas partes porque a base de roturas pois se foi sustituindo. Pero vamos a ter un problema en breve. Entonces, a discusión xa non ten sentido, porque non ten sentido, pero eu creo que a moción si o ten. Entonces, se se traballa á vez neso, pois millor, porque senón o plan director vai levar tanto tempo, ou conocendo o percal vai durar tempo, porque empezaremos a darlle voltas que si la ventana es non sei que, ou es non sei cual, ou tal, pois xa sabemos como se traballa en patrimonio, pois ao final tardaremos anos. Entonces, hasta ten ese plan director. Pois se agora vamos a facer un parche, porque non é outra cousa, aínda que quede, xa digo, para a satisfacción dos veciños, porque cando ti tes aquelo como se fora un campo de batalla, que todos somos conscientes de que é así, pois polo menos que a próxima vez podamos facer algo decente, porque senón vamos a ter un problema gordo, digo, que as infraestructuras, posiblemente incluso cando andemos ca maquinaria. O gallá non sei así, pero pode ser, porque é maquinaria pesada, que se ainda encima empezas a fresar, pois pode facer daño. E podemos darnos con algo que algúns evitamos facer, que é, eu xa sei que eso non vende, porque non vende nada, pero o 80% das infraestructuras que hai debaixo do Concello están ben, só hai que ir á cual e preguntalo. Pero iso foi un traballo que se fixo en 20 anos, cando se dice que non se fixo nada, é normal que me cabree, pero ademais deso, porque xa sabemos que son traballos que non venden, xa sabemos. Poño exemplos, un exemplo solo para rematar. Esa sei, porque a levei e a fixemos por administración, porque ao non ter cartos, pois tens que facer discurrir, e iso é difícil. No que lle chamamos a travesía da Rúa Ribeiro, que é onde hai aquelas dúas edificacións, pois ali se fixeron as aceras, eu creo que moi acaídas po que había. Pero o que fixemos é, sobre todo, primeiro nos reunimos cos veciños e lles explicamos 2 ou 3 proxectos para decirlle cal querían mellor, porque había algún que implicaba que a mellor fose unha zona peatonal ou semi-peatonal. Bueno, decidiron unha, meu gusto non era ese, pero bueno, foi así. Pero o que máis traballo deu de todo eso foi facer o que estaba mal por debaixo. E non eran infraestructuras moi vellas, porque evidentemente as edificacións tampouco eran moi vellas. Pero que pasa? Alguéns que estiveron aquí non se preocuparon de que 2 edificacións nas que poden vivir tranquilamente, pois, non sei, pero 60 familias, pois non tuveran as infraestructuras como de Armando. Eso supuxo un traballo extra terrible, porque había que cruzar debaixo dunha línea de fenosa, etc. Eso levou moito traballo ao Concello. Por certo, gratuito, que non se pagou nada. Quero dicir con todo isto que, cando fagamos as cousas, poñámoslle cabeza. Xa sei que esta é unha cuestión casi de emergencia e todo o demais, pero se se fixo antes, eu creo que a moción é a caída por eso, porque temos que camiñar nese
nese sentido, nesa rúa, porque ademais nos vamos a topar, que se é outra, que xa dixen outro día, que asfaltemos e despois o ramal que vai a Sansés, algunha solución lle temos que dar, porque vai a quedar dunha maneira que vai a ser, pois, eso, se xa outro, pois pode ser un asfaltado que non é moi tal, pois a outra zona, que por eso preguntei, non a leva, pois está en unhas condicións. Hoxe acabo de subir por ali correndo e está realmente mal. Entonces vai a ser un pouco, non sei, para a xente que visite Sansés vai a quedar un pouco feo, un pouco bastante. Por iso que, bueno, traballemos neso, por iso nós vamos a apoiar a moción, porque a moción, xa digo, ten que ver co outro, pero xa o outro vamos a dalo como un mal menor. Quenda para o Grupo Popular. Gracias. De feito, non recordaba cal era a actuación, pero me atruxo a memoria Miguel, que xa no ano 2019, cando nos intentamos facer aí un plan provincial, foi cando por primeira vez nos planteou a necesidade de facer un plan director para Sansés. Entón, bueno, daquela xo intentamos, e somos conscientes de que non é para... que son planes que poden levar moito tempo, como xa apuntou Brais. Entón, nos imos votar a favor porque foi unha das nosas propostas para cando nos presentamos ás eleccións, está na nosa folla de ruta, pero somos conscientes de que posiblemente non sea todo rápido que nos gustaría. Entón, precisamente isto é unha mera conservación para que mentres se leva a cabo ese plan director, pois os veciños que non teñan que sufrir as incomodidades dos baches que están sufrindo. Conscientes de que, obviamente, tampouco nos gusta a nosa actuación, é dicir, para eses entornos hai outros acabados para rúas moito máis bonitos, como poden ser os de Sanín, ou a ver o que nos dicen os técnicos precisamente co plan director. Pero entendemos que que para os veciños, pois, como non sabemos exactamente o tempo que nos vai a levar isto, pois entendemos que é unha solución para que non teñan que, repito, sufrir esas incomodidades. Respecto ao proxecto que hai, pois, primeiro tendremos que saber o que nos dice o plan director e se ese plan director se o podemos utilizar ou se hai que utilizalo como base, pois obviamente non hai ningún problema. Canto máis traballos e cartos aforre o Concello, moito mellor. Entón, nada, decir que imos a votar a favor precisamente porque, estamos de acordo que hai aí necesaria unha actuación, pero tendo en conta que o primeiro paso é precisamente o plan director e que, como ben apuntou Brais, non vai ser cousa rápida, é dicir, que pode levar incluso algún tempo. Esperemos pois que canto antes telo e para poder canto antes facer algo nesa zona, que é unha zona bastante emblemática, moi visitada e, sobre todo que a capilla de Sansés é un ben importante para o noso Concello, que temos que darlle non só a valor a ela, sino a toda a contorna. Nada máis, gracias. Moitas grazas. Quenda de peche para Ribeiro en Común. Non sei se queren os outros grupos. Ben, reiterar e repetir o agradecemento igual que na anterior quenda, pero teño que facer un par de matices respecto a respostas agradables e que agradezco, quero dicir, por parte do grupo de goberno. En todo caso, me gustaría facer fincapé e quizás con máis pedagogía que na quenda inicial. Primeiro, é certo que a moción consta de 2 puntos, pero son 2 puntos que son totalmente compatibles e totalmente independentes. Me explico. Para arranxar e executar o proxecto que realizou o anterior goberno para a Rúa, Ramal e Laxas, non fai falta plan director. Fai falta cumprir o que xa dixo a Xunta de Galicia nunha resposta que o goberno debe ter en setembro de 2023, levaba o goberno novo 2 ou 3 meses. Simplemente a Xunta pide un estudo máis detallado da cuestión e que se detalle un pouco máis a planimetría e a fotografía e isto quizás entronca un pouco co plan director, que se sepa, que se teña claro cales van a ser as intervencións futuras, pero non é o mesmo que un plan director. E despois fai falta un plan director para continuar ese proxecto hacia Sansés, hacia as rúas inmediatas, que son a zona da aldea,
ou o propio Cruceiriño ou outros aledaños. Aí sí fai falta plan director. Pero a Xunta de Galicia, con escrito de rexistro 6 de setembro de 2023, non menciona o plan director na resposta que lle dá ao Concello. Lle dice o que acabo de decir. Polo tanto, se pode facer. A pregunta de por que o Goberno non o fixo neste máis de ano, pois o terá que responder o propio Goberno. Eu non vou a entrar. Quizás hai outras prioridades ou quizás a financiación, os investimentos que esperaban viñeran a Ribadavia, non chegan. E, polo tanto, en vez de facer un proxecto máis ambicioso, se vai a fresar, a parchear, e, evidentemente, estou seguro, xa se dixo aquí, que hai moitos veciños que estarán contentos igual, pero eu creo que baixar de categoría e baixar de división a Francelos e a esas rúas nomeadamente. Insisto, tuveron ano e medio para, é certo, abordar as deficiencias do proxecto que albiscaba, pequenas deficiencias, está no escrito, albiscaban desde o técnico de cultura. Insisto, un estudo máis de detalle, mellorar a planimetría e as fotografías e as imaxes. Entonces, creo que estamos baixando, é certo, estamos a falar dun proxecto importante, creo recordar que eran máis de 180.000 euros, agora xa non me lembro, eu digo con honestidade, pero era unha inversión importante. Por qué? Porque ademais decía portavoz do Goberno, e coincido con ela, o comparaba con Sanín, efectivamente, Sanín quedou ben, a Portanova quedou ben, unha serie de criterios, e por iso a Xunta só faltaría que se o permitiu na Portanova e se o permitiu en Sanín, non o permitira nesas rúas de Francelos. Efectivamente, e iso é o que nos estamos pedindo. Que se tarda, e insisto, non vou a facer a crítica de por que non se fixo en setembro de 2023 fai máis dun ano. Non vou entrar niso. O que pido é que se faga agora, que se solventen estas melloras do proxecto que pedían a Xunta. Eu creo que os veciños, se teñen que estar 2 ou 3 meses máis, ou esperar incluso o verao para que se presente, para que o Goberno consiga o financiamento e para que a Xunta dé a autorización definitiva, creo que ningún veciño, os grupos da oposición non estamos legitimados, ni nos íbamos a ser creíbles agora a criticalos se non parchean 6 meses. Nadie lle iba a parecer mal. E, sin embargo, o proxecto que iban a ter os veciños finalmente iban a quedar moito máis contentos tamén con vostedes, sobre todo con vostedes. O que está pedindo o Revíro en Común non é unha cuestión de intereses partidistas. Algún podería pensar, bueno, eu prefiro que quede mal a rúa e así a oposición se pon unha medalla. Non, eu prefiro que quede ben a rúa e xa está. E por iso traemos este tipo de mocións que intentan ser constructivas. Nada máis, agradecer o voto a favor, pero me gustaría que quedara claro as dúas diferencias, os dous puntos que non teñen, que son independentes e que, evidentemente, o parcheado quede en riba da mesa por parte do Goberno, se poden votar a culpa a Revíro en Común diante dos veciños, me dá igual, eu creo que vale a pena esperar uns meses e conseguir o financiamento, que creo que o Goberno podría conseguir, para estas rúas e que se sea fiel a ese proxecto. Insisto, emendando o que pedía a Xunta. Creo que quedaría moito mellor e o reiteramos e o vamos a seguir reiterando. Se fai falta quedar mal con algún veciño porque non se parcha e se tarda 6 meses máis, non temos ningún inconveniente en facelo, porque creemos fielmente que o proxecto presentado polo anterior Goberno é moito mellor e beneficioso para todos, tamén para o Goberno, pero sobre todo para os veciños. Grazas. Pasamos a unanimidade, pasamos ao punto 10º, que é moción do BNG en demanda de apoio das administracións para mellorar o abastecemento de auga. Señor secretario.
A Comisión Especial de Contas, na súa sesión de 21 de novembro de 2024, adoptou o seguinte dictamen: demandar da Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático que se dote aos orzamentos do ente público Augas de Galicia dunha partida plurianual de investimentos que permita garantir a Ribadavia o abastecemento municipal de augas. Demandar da Deputación Provincial de Ourense fondos para executar a prometida ampliación do abastecemento municipal de augas á parroquia de Sanín. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a prol, Bloque Nacionalista Galego, Ribeiro en Común, resérvanse para o Pleno Partido Popular e Partido Socialista Obreiro Español. Moitas grazas, señor secretario. Quenda para Banegá. Gracias, sí, moi rápido. Esta moción ben motivada porque despois de comprobar os orzamentos da empresa pública Augas de Galicia, pois vimos que non hai ningunha partida orzamentaria para o Concello de Ribadavia, cando si o fai para distintas vilas, para distintos concellos da comarca do Ribeiro, e para Ribadavia hai cero. Entón, nos queremos recordar que no ano 2022 produciuse aquí unha situación de sequía extrema que deixou a vila sin auga. Algo inaudito, é certo, é que se tomou unha solución que foi totalmente temporal, era unha instalación provisional. Todos fomos bastante críticos nesa época e acordouse, hubo unha especie de acordo tácito de que era algo provisional, de que era unha instalación que iba a ter os días contados, de que se iba a solucionar pouco despois. Quero recordar tamén que o PPS comprometeuse a solucionar ese tema. Claro, que pasou? Despois, os seguintes anos, de casualidade, pois choveu bastante, non houve ese problema, e parece que se quedou nun caixón esta demanda. Pero o certo é que en calquer momento podemos estar outra vez na mesma. Entonces, moitos sospeitamos nós de que a solución a este problema vai ser tirar sempre desta elección que fixo o anterior goberno ali na Beronza, cando roza a legalidade esa instalación. Entón, nos creemos que merecemos unha instalación de auga, unha captación, pois, acorde ás necesidades dunha vila como Ribadavia, que non haxa parches. Entón, creemos que a empresa Augas de Galicia ten unha débeda histórica con este Concello, e unha maneira de cumplir con esa débeda histórica sería facer unha instalación de captación de auga acorde ás necesidades de Ribadavia. Ademais, tamén non queremos que pase por alto o abastecemento de Sanín. Queremos que se está retrasando cada ano, e é unha promesa que facemos todos os grupos, nós incluídos, de que vamos levar, se gobernáramos, que a levaríamos a cabo, e o grupo de goberno actual tamén o prometeu. Entón, nós queremos animar a que non se quede isto no olvido e que seguir presionando as institucións públicas, a Diputación nomeadamente, para que esa inversión se faga canto antes e o problema de Sanín porque se solucione. Entón, queremos que, mandando ese recado de unanimidade de Ribadavia á Diputación, pois que poden apresurarse. Se mandamos tamén unha mensaxe de unanimidade á Xunta de Galicia para que nos orzamentos de Augas de Galicia teñan en conta as necesidades de captación de auga de Ribadavia, pois creo que é un punto de partida bo para que estas infraestructuras que son necesarias que se fagan. Moitas gracias. Ben, teño que reconocer con honestidade, pido disculpas se a alguén lle parece mal, pero este tema me toca bastante, que me molesta bastante esta cuestión. Me molesta bastante. Me molesta bastante, porque non é que se fora crítico, é que se foi moi demagóxico con unha cuestión que afectou de maneira grave aos veciños. E, sin embargo, ahora que se está no goberno, parece que ese problema xa non existe. E creo, de verdade, non existe e non vai existir coa mesma magnitude. Por qué? Porque hai unha captación temporal, xurxo. Hai unha captación temporal. E gracias a esa captación temporal xa non se vai a chegar ao punto que se chegou. Pero, concordo ao 100% co que dis. Dicir, parecía algo que era crucial para Ribadavia e agora non escoitamos falar do asunto. E é certo tamén o que dis, nos o temos dito por activa e por pasiva. E que agora parece que é un problema lonxano e non hai o problema, pero nos consideramos que sí, que pode volver a ocurrir, non coa mesma magnitude polo tema da cuestión da captación provisional no río Avia, pero non é unha solución definitiva, efectivamente. E Augas de Galicia, que está sendo constantemente pola nosa parte posta na picota pública para deixarlle claro que ten moitos investimentos pendentes con Ribadavia, pero o Partido Popular parece que non lle interesa esta cuestión.
Hoxe ou estes días recientes o presidente da Xunta de Galicia, o que lle hai que agradecer, que pida o voto para Ribadavia no concurso dos bombóns, está ben, e de verdade se agradece, e o digo con honestidade. Ahora ben, eu creo que o presidente da Xunta en Ribadavia ten outras cousas que facer. Ademais desa, non o podo criticar porque creo que está ben e oxalá se lle pedir a máis políticos que o fixeran, que estou seguro que outros políticos de outros partidos tamén lles encantaría sumarse, galegos, claro, porque lle encantaría sumarse á cuestión. Fundamentalmente porque non compiten con outro municipio galego, co cal estarían encantados de axudarlle a un concello galego. Pero ahora ben, é unha cuestión básica, os investimentos pendentes de Aguas de Galicia en Ribadavia, e que nos deben diñeiro, dito de outra maneira, porque sempre o decimos, e que os ribadavienses, eu e todos os que pagamos impostos, polo menos todos os que pagamos impostos en Ribadavia, dámoslle todos os meses pasta a Aguas de Galicia. Todos os meses, 5 euros de media. Entonces, o último investimento que foi no bipartito, bota de contas. Entón, bueno, xa non, cando digo que me molesta bastante este tema, me molesta os solos que estábamos o goberno en coalición. Ribeiro Común que nunca levou esta área, por certo, e deu a cara e acompañou, como non podía ser de outra maneira, aos compañeros do PSOE. Porque os veciños estaban reclamando así. E se buscou unha solución tardía, pero atopouse. Definitiva, non, concordo. Pero ainda estou esperando a axuda real da Xunta de Galicia, de Aguas de Galicia e da Diputación, que foi algo, pero escasa. E tampouco en investimentos. Xa non digo axuda para aqueles meses, ou para aquelas meses porque pareceron anos, na realidad. Entonces, bueno, eu creo que este problema, na realidade, se usou con moita demagoxia, pero agora, a hora de resolver a cuestión e de traer investimentos para unha cuestión tan básica, pois o Partido Popular non está. E podría decir o mismo, xa o dixe na anterior quenda, co polígono. O Bloque pregunta polo polígono reiteradas veces. Eu, se me permitides, deixade de preguntar. Xa o dixo o Ribeiro Común, xa fai moito. Está máis do 70%, alrededor do 70% en zona inundable na fase 3. Das primeiras reunións que tivo o goberno de coalición en 2021 foi na Confederación Hidrográfica, os dous grupos. Eu era a primeira información que tiña, pero desde ese minuto 1 a fixen pública. Eu non me gusta enganar e dicir, no, vamos a fazer a fase 3. A fase 3... si está en período o dixo o propio alcalde, está en período de reclamación, a ver se pode, hai uns arquitectos ou uns técnicos elaborando un recurso, a ver se pode ampliar a fase 3, a salvar máis metros da zona inundable, pero a realidade é a que é. Entonces, cando se dice en prensa que se vai ampliar o polígono, na realidade é unha verdade a medias bastante deshonesta desde o noso punto de vista. E o mismo poderíamos decir de Aguas de Galicia. E digo dúas cousas que creo que para todos, tamén para o PP, é fundamental, porque yo reclama a xente. Entonces, eu creo que sí, que oxalá o noso apoio para esta moción e para outras iniciativas que no futuro veñan desta índole, sexa nosa, sexa de PSOE, sexa de BNG ou sexa do goberno, do goberno do PP, vai a ter o noso apoio, porque creo que son dúas cuestións básicas, de verdade, básicas. E os grupos, por moito que estemos na oposición, estamos obligados a defendelas e a apoiar a quen as traiga. Pero creo que non se está dicindo a verdade, e que se fixo moita demagoxia con estes dous temas, non só da agua, sino o do polígono, e se sigue mentindo. E claro, eso cabrea, eso cabrea. Disculpar o tono, pero que eso cabrea. Entonces, bueno, non sei se vai a ser unha promesa, pero que hai un proxecto presentado de nova captación no Río Miño, que fixo o anterior goberno, e que ten aprobación, está por escrito tamén, non minto, está por escrito, ten aprobación da Confederación Hidrográfica.
Está aprobado esa nova captación. O que fai falta é diñeiro e investimentos. E o goberno de Ribadavia, o Concello, mellor dito, non pode facela en solitario. Nós non vamos entrar na demagoxia, señor alcalde, faga a nova captación que está autorizada. Iso non é real. O Concello de Ribadavia non pode abordar unha cuestión desa índole en solitario. Terá que sufragar tamén a Confederación, pero sobre todo Aguas de Galicia e a Xunta de Galicia. Entonces nos vamos a votar a favor, pero creo que esta reivindicación deberíamos, polo menos a oposición, ir unidos nesta cuestión e creo que o goberno debería facer caso a esta moción do bloque, debería facer antes a outras iniciativas como de Ribeirón Común que viñeron neste sentido, debería facer caso a unha petición de financiamento que fixo o goberno de coalición no anterior mandato, que pediu a Deputación que financiara, tamén que cofinanciara esta nova captación, e pasou ano e medio e isto non se sabe nada. Entonces, bueno, parece que o problema non existe, pero o problema, como moi ben dixo o Xurxo, existe, e nos vamos a votar a favor e o seguiremos reclamando. Sen máis. Salvando as distancias, evidentemente, non hai nin punto de comparación, vaya por diante. Pero, entre outras cousas, porque, evidentemente, hai moitas persoas que perderon a vida encima da mesa, entonces non se pode comparar. Pero, cando hai algo que non está na túa man como gobernante, como foi esa sequía, porque os que estuvemos ao pé do cañón foi unha cousa asombrosa, que era moi fácil falar dende fora, pero de pasar dun día de decirche os que son técnicos nunha situación similar, decirche que ao mellor hai que facer cortes puntuales nun momento determinado, a que en 2 días che pasan a decir automáticamente que non hai auga e que non baixa auga. Entón, esa situación hai que vivila e hai que afrontala. Entón, cando digo que algo se escapa da túa man, hai formas de afrontar as situacións, que aínda que como gobernante fagas todo o que está na túa man, cabres igualmente aos ciudadanos, porque é moi fácil coller e escribir estamos rodeados de 3 ríos ou 4 e non podemos estar sin agua. E iso facía o PP cos todos os seus troles e os que non eran o PP. Claro, ti lle dices a alguén que chega a casa para ducharse non ten auga, ou que chega para tal e non ten auga, e así durante 15 días, e non é que cabres, é que eu estou convencido que parte da maioría absoluta que ten o Partido Popular é desa situación. E non estou convencido eu. Estou convencido porque hai compañeiros meus que desde fora me dicen que foron épocas moi duras onde a xente directamente decía que a alcaldesa, que naquele momento era culpable da situación. Cando en todo caso había outros responsables moi grandes que habíamos estado antes, que tampouco éramos responsables porque evidentemente, que aí vou á cuestión, quen ten a capacidade de financiar todo iso son os que teñen a pasta. Por certo, a pasta que lle pagamos todos, como se dixo aquí. Entonces, é unha falta de respeto absoluta que os que contribuímos e poñemos a cara para recaudar para estes señores, porque si ledes para que está creado o canon da auga é precisamente para dotar aos municipios logo de infraestructuras nese sentido, hidráulicas, logo non o fagan. Entón, eu recordo perfectamente outra moción que se levou á Diputación, donde César, ademais, votou en contra, que era, que decíamos os grupos da oposición, oiga, pedimos que Augas de Galicia financie que a cantidade equitativa ao que
o Concello X poña. E por qué? Por unha cuestión moi sencilla, porque Ribadavia mellor leva máis de 2 millóns de euros tranquilamente aportados ou máis en 10 anos e recibiu 0 de Augas de Galicia. Bueno, minto, na época do bipartito algo si se recibiu, algo bastante importante, por exemplo, arranxar o que pasaba en Sampaio, que non podían encender un calentador. Ahora nadie se acorda, pero seguro que Mariluz sí. Pois erades unhos dos que decíades que non había presión, que recordarás que se invertiron ali máis de 600.000 euros, Mariluz. Creo que o recordas, Bueno, non estou dicindo nada malo, non. O digo porque a falta de presión no verán, e cando non era no verán, facía que non puderan funcionar, era así. Non o dixen por outra cousa. Digo que se solucionaron, que foi na época que se pudo invertir algo. Entonces, iso é o que ten que pasar nunha sociedade moderna, é o que digo. O que aporta, pois que reciba, porque senón, que pasa? Hai concellos ao redor nosa que non cobran auga, non lle cobran aos veciños e reciben máis que a nós. E incluso algúns, no seu momento, facendo infraestructuras que levantabas a tapa e despois abaixo non había nada. A subvención se lle daba, pero despois non facían o que había que facer. Así acabaron onde acabaron. Pero bueno, eso acontecía. Entonces, non pode pasar isto. É o que dixeron os compañeiros, por non ser reiterativo. Eu creo que hai outro problema, agora que é, o problema está solucionado, Surso, porque por 10 anos, creo recordar, por 10 anos, e despois se poden prorrogar, esa captación de urxencia naquele momento se pode legalizar. Por qué? Porque evidentemente saben que se tes un problema non che van a negar coller a auga. E ese é o tema, como teñen o problema solucionado, aínda que non sexa da forma máis técnicamente a máis satisfactoria, porque claro, a Avia calquer día tamén se pode quedar sin auga. Nunca vai a ser aos niveles de non poder ter o problema que tuvemos de quedarnos a cero, ou esperemos, porque se pasa eso, mal asunto. Pero por eso decían que tiña que ser no Miño. E claro, no Miño costa moitos cartos. E a min naquel momento decía Brais que se cabreaba. Home, nós tuvemos unha incapacidade manifiesta para facer algo. Eu digo, agora, xa digo, non é comparable, pero vemos como uns gobernantes que teñen as competencias, como foi co tema da desgracia que pasa en Valencia, porque non se pode chamar de outra maneira, se queren escaquear dun tema que non lle, como se non lle compete, e son capaces de darlle a volta de tal maneira que o culpable vai ser todo menos o que estaba ao frente. E nós, reconozco que tuvemos un problema. Despois de traballar como condenados, Brais, ademais non estou de acordo en que chegou tarde, é que en 15 días fixemos unha captación. En 15 días, traballando día e noite. E tío saber ben, porque tamén o viviches. Éramos capaces de meter 2 millóns de litros ao día, que se dicen pronto, de auga. Cando todo eso se fai e te deixas a piel e non eres correspondido en canto a o que os veciños tiñan que haber entendido que era de tan difícil solución, aí sí que fomos incapaces. Ou, ao mellor, non todos os capaces posibles de transmitir o que estábamos facendo. Por qué? Porque estábamos tan pendientes deso día e noite que non tiñamos a capacidade de transmitir algo que era unha realidade. E que, ao mellor, tamén é certo que os veciños, por moito que lle contes cando hai crispación e cando hai moito malestar, dá igual o que expliques. Pero non fomos capaces de facerlle entender que isto viña derivado de que desde o ano, como mínimo, 2014 ou 2013, xa lle planteamos a Augas de Galicia cun proxecto, porque nos estaban dicindo os técnicos que cada día iba a ir a menos o caudal da auga do Maquiáns, e non nos fixeron nin puñetero caso, o sea, nin nos atendían. E para máis inri, e remato, cando chamamos desesperados dende aquí para facer que nos botaran unha mao,
aquela non me acordo que era, si xerenta ou directora xeral ou o que fora, nos dixo que o problema era que non tiñamos xa teño dito, que non tiñamos feito unha auditoría. Pero vamos a ver, se ti tes un problema urgente, grave, era o Concello de España con máis problemas que podía existir, que os que teñen que gestionar eso non che boten unha mão. Pois iso é o que aconteceu aquí. E aconteceu e non pasou nada. Con total impunidade. Nada. Porque non axudaron en nada. Cero. Pero non foron capaces nin de aparecer por aquí. Porque podía aparecer alguén, non? É dicir, pois, oye, aínda que sean do PSOE de Ribeiro en Común, como se son o demonio. Oiga, pois, se hai un problema tan grave que aparezcan aquí, pois os dirixentes do Partido Popular que eran da Xunta. Nin siquiera eso. Non chamaron nin para preocuparse se tiñamos o problema, cando estaba salindo en toda España. E iso é unha cuestión que non ten que volver a acontecer, que iso eu creo que é o que busca a moción. E por iso nos a vamos a apoiar. Moito me temo que agora xa non é unha prioridade por o que dixen antes. O problema está resolto. E como non vai a acontecer, como vimos aquí con tantas cousas que prometeron arreglar e non arranxan, non creo que dé para todo. E unha última cousa que se vou dicir en favor, para que vexades, se dixo aquí que, por exemplo, a Diputación que non apoiaba. Non é certo. Por exemplo, no tema de Saniñas Chabolas, a Diputación ten os cartos comprometidos para facer eso. Que non o fai é a Xunta de Galicia. Por que? Pois non sei, levamos un ano e pico e estamos todos a espera. Seguro que o alcalde non pode contar toda a verdade deso, pero seguramente está tan cabreado como a min por ese tema, porque eso sabe o que pelexamos ali, e sabe que o aprobamos, e sabe ademais que incluso, se se poñen estupendos os interventores e tal, teríamos a mellor problemas. Entonces, non sei que pasa, pero con este tema en concreto, pero algo falla en Augas de Galicia con respecto a Ribadavia. Bueno, ahora que está o Partido Popular, eu espero, de verdad que, e digo sinceramente, de verdad que algunha das cousas se atenda. Espero que a de Sanín, Chabolas e Agroba tamén, evidentemente que é a que vexo que se pode levar a cabo. Esta o vexo máis difícil por os plazos xa de un proxecto de semejante envergadura. Pero, polo menos, que se empece e que non nos poñan como excusa pois que non temos non sei que. Nada máis. Moitas grazas. Que anda para o Grupo Popular? Teño diante da mesa, diante dos ollos unha moción de BNG con 2 puntos que ambos son de demandar, unha é da Consellería de Medio Ambiente, outra a Deputación Provincial, fondos para levar a cabo determinadas obras. Obviamente este goberno non pode estar en contra de que outras administracións colaboren económicamente con esta entidade, polo tanto nos imos votar a favor. Nada máis, gracias. Moitas grazas. Non sei se queren unha segunda quenda, se non, pois quenda de peche para o BNG. Gracias a todos, gracias polas aportacións que fixestes os grupos. Por suposto, esta moción faise extensiva a todo o mundo, que sea de todos, porque somos conscientes de que todo o mundo queredes estas obras. Nos fixemos esta moción, pero sabemos que calquera grupo podía telas pedido, porque todo o mundo quere o mellor para Ribadavia, e entonces que isto sirva como animación á Xunta e á Diputación para que invirtan en Ribadavia. Gracias. Secretario Leo Santos. A Comisión Especial de Cultura, na súa sesión de 21 de novembro de 2024, adoptou o seguinte ditame: regulación da pirotecnia, limitar o uso de pirotecnia en áreas residenciais e zonas vulnerables, así como en zonas de interese patrimonial. Alternativas luminotécnicas, fomentar espectáculos de luces ou fogos silenciosos que ofrezan unha alternativa vistosa sen os efectos negativos. Campañas de concienciación, informar a veciñanza sobre os efectos nocivos da pirotecnia. Protección das poboacións vulnerables e animais, compromiso para garantir a seguridade e benestar das persoas vulnerables e animais, incluíndoos en calquera planificación festiva. Sometida a votación a proposta, tense o seguinte resultado: votos a prol BNG, resérvanse para o pleno PP, PSOE e Ribeiro en Común.
Bueno, veña, vamos como foguetes, nunca mellor dito. Bueno, resúmese nos acordos o espírito, exactamente, o espírito da moción que presentamos en comisións, que non é máis que poida haber unha regulación da pirotecnia debido ao impacto que para nós ten en persoas vulnerables, animais, medio ambiente e patrimonio. Xa sabemos que, claro, cando hai unha festa, cando hai un festexo, pois, bueno, o máis lucido, pois casi sempre son eses fogos artificiales, esas luces que canto máis ruido fan, parece que máis nos gustan, vale? Os compañeiros do BNG, e dende logo nós tamén, así o digo, se estuéramos no goberno, intentaríamos facer un regulamento, porque xa non o decimos simplemente nós, o din tamén na moción, que hai estudios médicos que avalan que pode haber uns efectos físicos e psicolóxicos prolongados por culpa disto. Dividímolo aí en impacto ás persoas vulnerables, téndelo aí, persoas con TEA, persoas con epilepsia, poboación con fonofobia, outras poboacións vulnerables, bebés, nenos, que, bueno, hai moita xente que xa é consciente ou lle pon uns cascos, pero, bueno, igual que a ruidos que poidan facer orquestas, etc. Impactos moi importantes nos animais. As persoas que teñan animais domésticos saben, porque incluso en casos extremos poden levar á morte dos animais. Hai a persoas que parece que lle dá un pouco igual, que un can se escape, que non volva a casa, ou a min preocuparíame tamén, porque tamén son defensora dos animais domésticos e gustame tamén telos na fauna salvaxe, que tamén se menciona aí. Impacto no medio ambiente e patrimonio, mediante unha contaminación atmosférica, contaminación sonora, e despois, sobre todo, que sempre estamos defendendo o noso valor patrimonial, o noso conxunto histórico, e hai unha lei do patrimonio da Xunta que é contraria. Entón, montaxe, contaminación e residuos, danos estruturais económicos, risco de incendios, deterioro de apariencia e autenticidade, todo isto pode provocar o uso da pirotecnia. E, sobre todo, porque nos vemos que hai alternativas que se poden facer tan vistosas ou máis, incluso con drons que se están agora proxectando, bueno, que son caras, podes haber espectáculos de luces e fogos silenciosos, o mellor non... Por iso decimos que, a ver, estamos abrindo o debate, como se decía outro día nas comisións, e plantexando algo que a nós nos parece importante. A min, sinceramente, doime na alma, gústanme, pero cando no castelo se fan esos ruidos, que incluso se utilizan pedras que despois non volven ao sitio, e en moitos outros lugares. Aí o deixamos, se pode facer unha regulación ben, e se non, pois tentaremos admitilo. Ben, pois nos estamos moi a favor. De feito, sabemos e somos conscientes de que é un tema delicado, evidentemente, a sociedade é plural, e hai xente a que lle pode gustar máis, a outros menos, pero é certo que tamén hai que respetar aos que lle gustan, eso é unha obviedade. Pero creo que é atinada, o dixen en comisións, a moción como mínimo para abordar a cuestión e facela progresivamente, como mínimo progresivamente. Como veu, creo que hai que facer os cambios de maneira progresiva. E creo que é unha reflexión atinada, e creo que educando tamén, creo que evidentemente se pode camiñar cara a un escenario inicial onde convivan as dúas posibilidades e evidentemente cada vez de maneira gradual a sociedade o demande menos. Eso é así. Porque a sociedade vai se adaptando aos novos tempos e o que antes nos parecía que sempre existiu, pois evidentemente o de botar fuegos ou bombas, ou como se queiran decir, fai 500 anos non se facía,
Bueno, en China sí, pero en Galicia no. Entonces, bueno, estas modas van e veñen. Entón, é certo que se hai alternativas hai que experimentalas. O de que son caras, sabémolo os que pasamos polo goberno e pedíamos presupostos parecidos a esta cuestión. Seguramente cando o Bloque gobernaba non existían esas alternativas. Entonces, claro, era imposible plantealo. Si é certo que os 2-3 anos que tuvemos festas, Ribeirón Común falo, se planteou alternativas e eran moi difíciles de levar. Por iso eu falo de facelo progresivo. Pero un debate ao que eu creo que non é bo escapar e creo que a moción é acertada plantear como mínimo para abordar e evidentemente ir falando coa sociedade que si o demanda e ver a posibilidade de progresivamente ir reducindo o seu impacto, que tal e como describe a moción. Entonces, bueno, nos vamos a votar a favor. A excusa dos cartos é real, pero creo que se gasta bastante máis en outras cousas e que se podría, non é un argumento tangible para non facelo. Grazas. Si, nós, dentro do Grupo Municipal Socialista, somos conscientes que os fogos artificiais xeran ruído e poden ter efectos negativos no medio ambiente, nas persoas, nos animais como tal, presentarse na vosa moción, pero claro, tamén hai que recordar que estes efectos son limitados no espacio e tempo, son momentos puntuais. Aquí en Ribadavia temos eventos de carácter religioso, culturais, onde se utilizan a pirotecnia, e tamén manifestacións espontáneas cando hai éxitos deportivos de certos equipos de fútbol, baloncesto ou da selección nacional. Entonces, pero claro, existe certa controversia aquí en España, tamén no resto de Europa, no uso destos fogos artificiais, porque, sí, os ven que son produtos peligrosos, que causan danos materiais, que poñen en perigo a seguridade e a saúde das persoas, do benestar animal e tamén o patrimonio artístico e cultural. Hai un regulamento, hai normativas europeas, hai normativas nacionais e normativas autonómicas. Casi todas establecen restriccións para garantir a seguridade, evitar molestias á poboación, como manter a distancia de seguridade de edificios, de persoas, e tamén que esos produtos pirotécnicos se usen que non se poden usar en espacios pechados, que non se poden utilizar en zonas de risco, con pretos de hospitais, escolas, residencias geriátricas. Claro, temos aquí o asilo que a veces está cerca dos fogos artificiais. E tamén está o prohibido uso de produtos pirotécnicos que excedan os límites establecidos e canto a potencia e ruído. Eso sí que se pode establecer. Falades de pirotécnica silenciosa, que, aunque o nome indica así, non fan ningún ruido, simplemente que son espectáculos que se centran, como distintas luces e cores, fan algo menos ruido que os fogos tradicionais. Hai concellos en España que no seu regulamento local teñen establecido que esa pirotecnia de baixo impacto sonoro, que se chama categoría F3, que se utilizada que unha carga explosiva inferior a 3 gramos, evitando ruidos estrondosos, aillados e fora de contexto das festas. A outros concellos que limitan o uso dos artigos como foguetes ou petardos que sean só en espectáculos autorizados polo Concello, manifestacións festivas, culturais e religiosas. Nós, dentro do Partido Socialista, nos vamos a abster porque, pola complexidade da temática, propoñemos, se o Concello o ve ben, unha consulta cos distintos colectivos de Ribadavia, as cofradías religiosas, os organizadores das festas parroquiais, a hostelería, a Asociación de Comerciantes, a propia Festa de Historia, e, por que non, as empresas pirotécnicas que poden aprobar, e solicitar a súa opinión para colaborar na elaboración dese regulamento municipal. Grupo Popular. Comentabas o de, para propoñelo para abrir o debate, se nos permites, nos imos votar a favor collendo precisamente ese guante que nos tendes, porque, bueno, un pouco apuitaba tamén a Brais as distintas sensibilidades que podía haber, algúns gusta e outros non lles gusta, pero entendemos que pode ser positivo abrir a posibilidade de buscar outras alternativas a este tipo de ocio,
Por eso que se nos permite escollelo desde esa maneira, pois imos votar a favor. Intentarase buscar outras alternativas pouco a pouco, é dicir, non imos prohibir mañán os fogos artificiales, pero intentaremos de alguna maneira chegar a cubrir todas as sensibilidades e no que poidamos, pois intentaremos leválo a cabo canto antes. Nada máis, gracias. Moitas grazas. Non sei se queremos segundo turno, se non quenda de peche, BNG. Bueno, pues moitísimas grazas a todos. A veces é un placer escoitar os compañeiros cando unha presenta unha moción porque pois aprendes tamén moitas cousas e justamente para o que estamos aquí, para aprender tamén, verdade, o funcionamento de todo. O que se decía non é plantexar un tema é que desapareza mañán, porque sabemos o difícil que é para todos, sobre todo cando se está gobernando, sempre se está arriscando, porque, claro, é como todo. A uns gustan os toros, a outros non. Entonces, o que lle gusta, é como eso, infinidade de cousas. Os que lle gustan deféndenos e os que non. E isto igual, eu non intento, nin o BNG intenta que desaparezan eses espectáculos de luminotecnia que tan bonitos son e que tanto adornan calquer evento, pero que se trate de pensar en en persoas vulnerables, en animales, en o noso patrimonio. Como se decía, campañas de concienciación e tamén de pregunta, claro que sí, de preguntar. Estamos nunha democracia para todo, entonces evidentemente se pregunta a todos os colectivos que acaba de mencionar e a xente pois realmente é o que necesita, o que quere, pois tamén o respetaremos. Grazas a todos. Grazas, pasamos a votación. Votos a favor, votos en contra, non hai, abstencións. Queda, polo tanto, aprobada a proposta. Pasamos ao punto 12, que é mocións de urxencia. Non sei se hai mocións de urxencia, non hai. Grazas. Punto 13, rogos e preguntas. Ten a palabra en primeiro lugar Ribeiro en Común. Teño moi poucos, pero moi rápido. Primeiro, pido que se me responda aos escritos presentados, creo, por Luz, por Ribeiro en Común, no que pedíamos que nos trasladen ao noso grupo as autorizacións de todas as obras anunciadas nas estradas do municipio en prensa e en redes sociais do Concello. Nos gustaría saber esas autorizacións, porque nos dá a sensación de que se anuncian cousas para as que non hai permiso de todo. Entón nos gustaría saber e que se asuste evidentemente a norma. A outra, pedimos que se vaya informando, e non é unha crítica isto, segundo rogo, que se vaya informando do que está custando a campaña de promoción e do concurso, que nos parece ben, vaya por diante, pero creo que é algo, xa que son recursos públicos, que se vaya sabendo o que está custando, cando se poida. Tampouco quero que non interfira en absoluto na campaña, que desexamos todos que acabe o mellor posible, pero cando o goberno vexa que é o mellor momento, pois que se faga público. Non é un rogo para polemizar, todo o contrario. Cando se vexa factible e ben, e que non afecta a campaña, que se faga público, porque eu creo que si é bo, son recursos públicos, ao fin e ao cabo. E fago unha reflexión, non sei se os do PSOE, pensei que iban a mencionar, ou se acordan, pero eu asistín neste pleno cando se criticaba a un goberno do PSOE por usar teléfonos para outro concurso que houbera no seu día por parte do PP. Nos, pola nosa parte, non estamos en contra, ao revés, insisto, parecenos ben calquer tipo de promoción, pero evidentemente a transparencia creo que é boa. Por último, por penúltimo, que se faga cumprir a normativa de tráfico. Sistemáticamente estamos vendo como se incumpre. Xa fixemos unha advertencia no pleno pasado, volvemos a facer o rogo de que se convoque a comisión e que se faga cumplir a normativa de tráfico. O goberno ten dúas alternativas. Se non lle gusta a normativa, ten maioría suficiente no pleno que traiga unha proposta
e cambia a normativa que non lle guste. Pero mentras exista normativa municipal de tráfico, hai que cumplila, porque senón xa pasamos a palabras maiores, que non vou a mencionar, pero xa vostedes me entenden. Entonces, unha de dúas, ou cambian a normativa, sin consenso, sin comisión, ou como fagan como queiran, pero mentras esa normativa de zona azul, de zonas de estacionamento permitidas, de estacionamento reservado para veciños, cámbieno, ou senón, fagan a cumplir. Xa, creo que todos nos entendemos. E por último, unha cousa que me pareceu ben, de moitas que tamén o goberno fai ben, por exemplo, gustoume que se recupere o que se perdeu do concurso de pinchos, me parece que está ben, e a veces os grupos de goberno tamén criticamos moitas cousas, a veces o que nos gusta creo que tamén está ben decilo, a veces, cando creemos, o decimos honestamente. Porque foi unha pena que se perdera o que organizaban antes os comerciantes, e, bueno, está ben. Creo que seguro que ten resposta positiva da ciudadanía, e se non a ten, eu pido que se siga intentando, porque creo que está ben. Outra cousa que a nos gustou é que se traslade a Rúa Ribeiro un inmoble móvil, mellor dito, mobiliario urbano con unha planta que se fixo ali o acto, eu non puden estar, era imposible estar a esa hora, pero o que si pediría é que se deixe, que se cese en quitar cousas da Alameda, con todos os respetos. Ali se queda ben, insisto, non o digo como crítica, pero que sí que pediría que se deixe de quitar cousas da Alameda por poñer noutras zonas. O rogo é que se faga un encargo de mobiliario urbano dese estilo, que eu creo que está chulo, e se poña en máis rúas e en máis sitios, que outros veciños o merecen. Vale, porque evidentemente, supoño que a outros grupos lle chegou e digo, home, o poñen aí por cuestións obvias, por cuestións de interese persoal de algún do goberno. Bueno, eu non sei se é por eso ou non, pero a mí me parece ben que se puxera. O que si pido é que se poñan máis zonas e que se deixe de vaciar a Alameda, porque esas cousas tamén fan falta na Alameda. Pero, insisto, se faga un encargo, quizás ahora que están elaborando os orzamentos de 2025, pois eu creo que ese mobiliario está chulo, e unha pena que se quite da Alameda para poñer na Rúa Ribeiro, insisto, que me gusta que pido que se quede na Rúa Ribeiro, non se malinterprete, pero que si pido que se poñan máis plazas e en máis lugares, que creo que tamén queda bonito. E sin máis, moitas gracias, e boa fin de semana a todos. Moitas grazas, tomamos nota dos rogos. Benega. Pódese nos informar sobre como está a Ponte de San Francisco? Pódese nos informar do plan Resurbe, se hai algún avance, se hai algo que resaltar do que se fala aí atrás en moitos plenos e comisións. Sabemos cal é a remodelación do goberno xa? Vale, a remodelación do goberno aínda non, a semana que ven faremos a reasignación de áreas, queríamos esperar a que tomase posesión a concelleira. Ponte de San Francisco está pechado o tránsito unha parte da acera dereita mirando hacia a igrexa de San Francisco, porque, bueno, parece que estaba algo inclinada e están facendo un estudio da situación de seguridade dese punto. En principio non habería ningunha afectación grave á estructura da ponte, sería esa cuestión da acera, que está unha parte que está así un pouco como no aire, e está mirando cal é a mellor solución para a mesma. E no caso do plan Resurbe, refírese ao plan de dinamización, ou a que se refire exactamente? Sí, tanto o inmoble da Praza de San Xoán como o inmoble da Praza de García Buente, que estaban en licitación, quedaron desertos ambos os dous procesos de licitación. Entendemos que se volverá a sacar en breve, lóxicamente cun aumento de precios, porque é unha cuestión de precios do proxecto que non resultan atractivos aos licitadores, e eu me imagino que non tardarán demasiado en volver a estar en proceso de licitación. Disculpe, alcaldes. Sí. Respecto a San Francisco, sobre todo, porque o pedimos por escrito, a pesar de que esta resposta está ben e se agradece a resposta ao BNG,
pedimos que tamén se nos conteste por escrito porque tamén fixemos o luz pregunta ao respecto. Entón, que isto non sustitúa a resposta por escrito. Grazas. Nada, moi breve. Como van as obras de biblioteca? Se van... Ben, sí, están xa... O que é a parte de obra rematou e agora o suministro hai que colocar o mobiliario e demais, pero está todo según o previsto. Vale. Despois están xa as listas pechadas que estaban abertas para o SAF. Pois ahora non teño dato. Ahora mismo non teño dato. Non había demasiada participación no proceso. E a min constame que hai moita urxencia para cubrir baixas. Cantas? 5, din máis compañeros que se presentaron 5. Constame que hai moita urxencia para cubrir baixas. Sí, claro. Entonces, por eso digo que é un tema tamén preocupante. Sí, no, pero, a ver, estámoslo intentando, sacamos e difúndese, pero claro, 5 persoas se presentaron. E despois, falando dos mobiliarios, eu teño entendido que quedaban moi bonita na Alameda, pero que xa non se van volver a colocar ali, que se están reutilizando e pondo en outros sitios, como xa vimos ali ao lado da estación de autobuses, agora esa, eu tamén teño pedida outra para outro lado. Pareceme ben, porque quedan moi bonitas, están preciosas, ali onde se poñen. Eu anímovos a que sigades arranxando, que non as deixedes por aí. E, por último, sabedes que na maioría dos povos hai festas, tanto no inverno como no verano. Entonces, tamén creo que xa fora unha reivindicación de que o Concello se fixese con unha carpa para poder, o mellor, incluso alugar, non prestar, alugar, porque hai moitas comisións que as teñen que alugar. E o mellor, se tuveramos unha carpa no Concello, eu non sei como fan outras comisións, se a compraron ou se a teñe cada comisión, pero sei que hai povos que non teñen. Entonces, teñen que pagar un aluguer, pois por que non ter unha carpa que o Concello lle poida alugar a un precio o mellor máis asequible, por así decirlo. Grazas. Ben, tomámoslo como un rogo. En todo caso, sabe que xa faláramos deste tema, é certo que viñera unha moción e demais, e recorda que este tipo de estructuras, de carpas, ao ser de determinadas dimensións para montaxe, desmontaxe e demais, implican a visión de un técnico titulado, por temas de seguridade e tal. Claro, comprar unha ao Concello eu creo que é complicado porque teríamos que ter ademais personal para montaxe e desmontaxe especificamente preparado para eso. Alugala, bueno, é outra cuestión que se pode explorar. Vale, gracias. Quenda para o Grupo Socialista. Moi ben. Gracias, pois. Sí, claro. Que me olvidei, perdón. Sí. Preguntei nas comisións polos datos exactos do teatro, por lembrades. Se xa vamos ao dato exacto de matrícula do teatro. Pero aproximadamente... Si me podes pasar por escrito, aforrámonos a pregunta. Gracias. Bueno, por moitas grazas, levantamos a sesión.